Como lles decía, vivo esa mestura de sentimentos. Este non é un día máis para min, por moitas razóns. Os estudos do tratamento literario da memoria histórica ocuparon bastantes anos da miña carreira académica. E hai un anaco, falando coa presidenta, que está a camiño de Carballo, precisamente para outra actividade que temos ali, ela evocábame como punto de arranque desta xornada está nun encontro, nunha conversa con Manuel Rivas en Madrid hai un par de anos, celebrando o Día Europeo das Linguas, pois nunha conversa informal na que xurdiu ese xermolo que sempre está detrás dunha gran idea, non? Pois aí ese o arrinque que logo foi xermolando e que callou nesta gran idea de dedicar esta xornada a Francisco Miguel cun subtítulo tamén emocionante, Tempo de facer xustiza. Quizáis non todas as xustizas, non estamos xa en tempo seguramente de facer xustiza penal, pero si estamos en tempo de facer xustiza restaurativa, reparativa, e tamén xustiza emocional, afectiva, e tamén esa forma singular de xustiza que é o coñecemento. Polo tanto, que teñamos ocasión e que se estean a abrir nestas semanas, nestes días, espazos distintos dende os que coñecer mellor a vida, a obra e a figura de Francisco Miguel, pois é tamén un acto de xustiza, diríamos, casi epistemolóxica. Creo que o coñecemento tamén é unha forma de xustiza. Permítanme tamén que lembremos, un pouco de esguello, quizáis, esa outra figura que paradóxicamente algunhas persoas coñecimos antes, ou millor, que a de Francisco Miguel, que é a da súa compañeira Sira Alonso, porque tivemos a fortuna de acceder a un material publicado por Carme Vidal hai uns anos. Creo que ese material agora coñece unha nova vida, arrequentado, porque seguramente o coñecemento seguiu avanzando, implacable na súa forma de facer xustiza histórica, e, polo tanto, pois, de alguna maneira, os nós se van atando, non? É dicir, ese tapiz que estaba un tanto esfiañado, pois empeza a cobrar forma, a cobrar sentido, a cobrar figura, e o Consello da Cultura Galega pois non pode máis que felicitarse, congratularse de participar na medida do posible neste proceso, de axudar, de apoiar, de acompañar e dar as grazas a todas as persoas que convertiron, como digo, aquela intuición nunha xornada de estudo. A coordinadora da sección de Artes Plásticas e Visuais pola feliz idea tamén de integrar esta xornada na programación, e a todas as persoas que nos acompañan hoxe aquí e que están tamén en remoto e as que poidan escoitar a sesión desta tarde nos días vindeiros, pois tamén o noso agradecemento. Deixolles xa con Paula Cabaleiro, coa coordinadora da sección, para empezarmos canto antes a sesión de traballo. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer a Dolores Vilavedra, a nosa presidenta, por esta parte do xermolo máis integrador da súa executiva, que ademais sei que celebra este tipo de xornadas dunha maneira profunda e de corazón. Dende a sección de creación e artes visuais contemporáneas, como ben dicía Dolores, recollimos un pouco eso que saiu dunha forma casual, dun pequeno encontro, logo tamén da reivindicación por parte da Asociación de Memoria Histórica, da cal quero tamén salientar a súa tarefa na recuperación e dignificación desta figura. Compartímolo entre a propia sección. É certo que a sección entendeu que o Consello da Cultura Galega tiña que sumarse a estes actos que é verdade que están proliferando moito estes días, pero penso que todo esforzo por visibilizar e resignificar a súa figura e poñer en valor é pouco, non? Para o soterramento, a invisibilidade, o maltrato que sufriu Francisco Miguel, a súa figura, o seu legado.
No primeiro momento en que compartíamos esta posible proposta, o compañeiro Ramón Rozas tomou a responsabilidade de asumir a coordinación desta xornada, o cal quero agradecerlle unha maneira máis significativa, non somente por o traballo de fiar este programa dun xeito rigoroso e cuidadoso, senón por o seu traballo que leva facendo para esta sección, poñendo en valor tantas e tantas figuras. Non se me ocorre ninguna persoa mellor para leválo adiante. Ademais, contar con persoas tan relevantes, Carlos Bernáldez, que nos leva axudando a visibilizar moitas outras figuras nos últimos anos dende esta sección. Neste caso, evidentemente, tiña que estar Manuel Rivas por o peso simbólico, ademais, que ten no traballo por recuperar esta figura, facendo dunha das súas obras máis representativas a portada dun dos seus libros, e da súa figura, da súa historia, parte do seu relato, da súa escrita, e despois unha mesa redonda que integrará a eles dous xunto con Ramón, acompañando tamén Rosario Sarmiento e Carmela Galego. Creo que é un pequeno chisco, un grao de area que podemos aportar dende o Consello. Espero que sexa a primeira de moitas accións resignificadoras para esta figura. Ademais, aproveitando o gallo do soterramento dos seus restos, que a dignificación empeza por aí, pero ademais que demos a coñecer o seu legado artístico, que é inmenso, a súa labor como animador cultural, tamén social, previo ao levantamento militar de 1936, que convertiu nunha figura que trascendeu a súa faceta artística, ademais de que a súa faceta artística é realmente brillante. Entón, contribuir dende o seo da cultura galega a visibilizar a súa obra nos parece o mínimo que podíamos facer dende a nosa pequena responsabilidade. Así que agradecer a todas as persoas que vades a participar como poñentes, por suposto a todas as persoas que estades aquí, porque agardamos que a esta mesa redonda tamén se poda sumar un pequeno coloquio, participar dese diálogo, desa conversa. Xa vamos a dar paso aos protagonistas. Ramón Rozas, que presente o primeiro dos poñentes, a Carlos Bernárdez, e pola nosa banda, moitísimas grazas. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta tarde que, como di este subtítulo, Tempo de facer xustiza, cunha figura que, evidentemente, ten moitísimas facianas dende a que podela tratar. Esta xornada vaise, evidentemente, a mover entre dous carreiros, un o artístico, outro o da memoria, van converxendo un co outro ao longo de toda a tarde, e por iso, cando os compañeiros da sección confiaron en min para poder levála a cabo, pois a proposta foi a de facer unha charla entre Manuel Rivas e eu sobre a memoria, o valor da memoria ao longo do tempo e como na literatura pode ser un vehículo para traela ao presente. E dende o punto de vista artístico, pois non se me ocurriu mellor persoa para poder ilustrarnos e amosar esa figura como a de Carlos Bernárdez. Como dixo ora Paula, Carlos é unha persoa cun coñecemento moi profundo, sobre todo deses anos 20 tan relevantes na nosa plástica. E Carlos, ademais, o que a min me gusta é que sae de certos discursos aos que estamos moi acostumados, moi trillados xa pola historia da arte, e propón sempre lecturas novidosas sobre artistas determinados e sobre ese tempo en concreto, amosando como Galiza forma unha plástica
de seu, afastado, ao mellor, de liñas moi generalistas como se amosa moitas veces a historia da arte, non? Presentar a Carlos Bernardes levaríanos moito tempo polo seu amplo currículum, é historiador da arte, crítico, colabora en medios como Faro de Vigo ou Nós facendo artigos sobre diversos aspectos do mundo da arte, é membro da Real Academia Galega e nos últimos tempos ten tamén unha tarefa que a min é a que me interesa moito, e da que falei fai un momento, que é a escrita dunha serie de libros que nos aportan esa nova mirada sobre o mundo da arte. Textos como Fronte da Arte, Arte Galega no contexto europeo dos anos 30, ou Identidade e Universalidade, Lecturas de pintura galega, pois un pouco é a exemplificación diso que acabo de comentar. Ten a piques de saír, ou creo que xa saíu, un libro tamén sobre a relación de Castelao coa raza negra, é un texto moi interesante, e a partir destes estudos que leva facendo nos últimos meses arredor da figura de Francisco Miguel, pois creo que tamén en non moito tempo pois tamén se vai a publicar un libro dando conta desta figura da arte galega tan esquecida e descoñecida. Unha cousa é o esquecemento que aínda sorprende que hoxe en día o rastro do franquismo tivera debaixo da súa lousa figuras como a de Francisco Miguel absolutamente impenetrables, e entón, pois, ese tipo de textos e de acción de Carlos Bernardes penso que son imprescindibles para coñecer o noso pasado. Sen máis, deixos con el. Moitas grazas. Boas tardes. Moitas grazas, Ramón, e moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por este convite, que ademais foi un estímulo para o que comentaba Ramón, é dicir, para facer un achegamento máis profundo a figura de Francisco Miguel, da que sabemos moi pouco como artista, ou sabíamos moi pouco, e que intentarei sintetizar o que ata onde puiden chegar no coñecemento del, tendo en conta que moitas veces as imaxes as que puiden acceder non son de primeira man, é dicir, non foi de ver todas as obras, ni moito menos os que están aí. Moitas son reproduccións do catálogo do ano 1999 que fixe o Museo Frida Kahlo Diego Rivera, que estivo despois en Madrid e a Coruña esa exposición, e, polo tanto, calquera achegamento neste sentido non é definitivo, ni moito menos. Creo que no caso de Francisco Miguel, moito máis que noutros casos. Decir de todas maneiras que sí, intentei un achegamento de certa entidade no que é o coñecemento da súa actitude intelectual, que recalco de intelectual porque é moi importante no caso del, é un pintor intelectual, e tamén o achegamento aos contextos artísticos nos que se moveu Francisco Miguel, que son fundamentalmente dous: o contexto galego da Coruña que xira alrededor da revista El Far na primeira metade dos 20, ao final dos 10, e logo o contexto mexicano onde vai vivir 8 anos do 26 ao 33, e que logo o regreso fatal no caso de Francisco Miguel, como sabemos, dará con él nunha fosa común, sabémoslo. Ben, para iniciar este achegamento vou intentar dar unha visión dos seus contemporáneos de Francisco Miguel con dúas citas. A primeira é dun dos seus amigos mexicanos, un gran intelectual mexicano que se chamaba Rodolfo Usigli, autor de teatro, un dos pais do teatro mexicano contemporáneo. Usigli escribiu un libro, un diario dos anos escrito por el a principios dos anos 30 en México, pero que publicou nos anos 60, xa maior el, é dicir, moitos anos despois, pero literalmente recollendo o seu diario deses anos, fundamentalmente ano 32, 31, 32, anos en que Francisco Miguel vivía en México, e que eran moi amigos. Usigli nunha carta dirixida a Francisco Miguel, a que logo farei referencia, unha carta literaria, absolutamente, di o seguinte del:
Es tiempo aún de confesarle que antes de conocer sus cuadros le creía yo demasiado inteligente para ser buen pintor. Primeira, é dicir, unha referencia obvia a unha complicidade intelectual dun escritor que se move no seu núcleo de referencias. Esta referencia do ano 32, Francisco Miguel naceu en 1897 na Coruña, tiña, polo tanto, 35 anos nese ano, da idea de como era percibida a súa personalidade nun contexto cultural moi importante, ao que logo farei referencia, que é o contexto do núcleo intelectual da revista Contemporáneos en México, no que están, entre outras personalidades, Xavier Villaurrutia, o poeta mexicano, ou Salvador Novo, os dous amigos, xunto con un Sigli, moi amigos de Francisco Miguel. A outra cita é anterior, é da Coruña, do ano 23, 24, e faina Rodríguez Jordi, un escritor do núcleo de amigos de Francisco Miguel, dos que fan a revista Alfar, pero que se coñecen antes de Alfar, é dicir, a final dos anos 10, cando eran moi novos, e que partillan un faladoiro nun café que se chamaba La Peña na Coruña. Rodríguez Jordi, moitos anos despois, morto xa Francisco Miguel, escribe un libro na posguerra, nos anos 50, na que fai unha especie de semblanzas do núcleo dos seus amigos dese faladoiro. E, novamente, ou antes, mellor dito, por orde cronolóxica, fala de Francisco Miguel, dicindo máis ou menos, resumido, que Francisco Miguel de arte sabía todo, que nos seus faladoiros era capaz de pasar desde a vanguarda que estaban moi nos debates de Alfar e do seu núcleo, pasa a falar da pintura do 480 italiano perfectamente, coñece todos os autores, todos os movimentos, é dicir, ten un coñecemento teórico moi profundo da arte. Ben, estas dúas referencias sitúanos, polo tanto, a un pintor intelectual que se complementa con unha actividade como escrita. Francisco Miguel vai escribir toda a súa vida sobre arte e vai escribir moi ben sobre arte, desde moi novo. Por lo tanto, eso tamén nos sitúa tanto no contexto galego como logo en México. Seguirá facendo ese tipo de actividade. É dicir, crítica de arte e análise estética de certa profundidade. Non só, por certo, da pintura, senón tamén da fotografía, o que é especialmente relevante falando de final dos anos 20 ou principio dos 30. É dicir, entendamos que facer un texto sobre a nova objetividade fotográfica a final dos anos 20, como fai el falando de Álvarez Bravo, que tíamos aí a foto aí un momento, logo volveremos a ver en México, non é nada habitual. É dicir, sitúanos nun contexto moi moderno e moi ao día, no que son as correntes do momento e a nivel internacional. Ben, collamos o fío. Quen é Francisco Miguel? Francisco Miguel nace na Coruña, como decía, en 1897. Non sabemos nada da súa formación, sabemos que se cría na Coruña, que ten un contexto seguramente de certa entidade deformativa, porque as primeiras noticias que temos del xa o sitúan antes dos 20 anos dirixindo esta librería de arte na Rúa Real da Coruña. Unha librería especializada na que se venden, como se ven, augafortes, grabados, libros, postais, e que se denomina librería de arte. É dicir, este contexto sitúanos como unha personalidade xa vinculada ao mundo intelectual. E o que sabemos dese momento del é que está vinculado ao núcleo dun faladoiro que se chamaba La Peña, no que estaban, entre outros, cito algúns dos nomes que aparecen aí, e, polo tanto, estamos antes do ano 1920, é dicir, a final dos 10, e neste lugar, está moi documentado por un deles, por Rodríguez Jordi, estaba xente moi variada, pero moi interesante intelectualmente. Estaba Ángel Ferrand, que é un gran escultor español, que logo tería unha trayectoria moi importante vinculada a estéticas surrealistas. Ángel Ferrand vive na Coruña como profesor das escolas de artes e oficios a final dos anos 10, son íntimos amigos, e ademais van
colaborar nunha revista importante, que agora veremos, que se chamaba Vida, os dous, entre outros, pero sobre todo eles. Ferran é moi importante porque é unha personalidade moi brillante tamén intelectualmente, escribe tamén moi ben sobre cuestións estéticas e que ten máis anos que Francisco Miguel. A altura de seren homes novos é importante a diferencia porque hai 7 anos de diferencia de idade. A Ferran ten 7 anos máis que Francisco Miguel. Unha personalidade, por lo tanto, moi importante. Tamén está outro escultor galego, Santiago Bonhome, nese faladoiro. Está un gran amigo de Francisco Miguel, tamén asasinado no 36, Luís Uici, tamén importante artista, moi coñecido a súa obra gráfica, por exemplo, en Alfar, é moi importante, e que en algún momento terá unha proximidade intensa coa obra de Francisco Miguel neste período primeiro. Está un pintor con outras tendencias estéticas, como Manuel Abelenda, o paisaxista, ou Seixo Rubio, tamén outro pintor máis conservador desde o punto de vista plástico. Está o arquitecto González Villar, moi importante na Coruña neste período. Está o historiador Ángel del Castillo, un erudito de grande importancia tamén. Está outro amigo moi próximo a Francisco Miguel, o debuxante Álvaro Cebreiro, o asinante do Manifesto máis alá con Manuel Antonio. Está outro debuxante moi interesante neste período que se chamaba Ramón Núñez Carnicer, leonés de orixe, pero que estivo moi vinculado sempre ao núcleo coruñés de Alfar. Está o crítico Jacobo Casal, o pai de Xoán Casal, do escritor da nova narrativa galega. Posterior, e estaba Julio Rodríguez Jordi, o fillo de Eladio Rodríguez González, do gran lexicógrafo galego, e o autor de un dicionario fundamental na historia da lingua galega, o dicionario enciclopédico de Eladio Rodríguez. Ben, é un núcleo moi variado, hai máis xente, pero moi interesante, que evoca, por exemplo, Sir Alonso nun fragmento dos seus diarios moitos anos despois, pouco antes de que asasinasen a Francisco Miguel, di algo así, que está na Praza das Bárbaras na Coruña e di ela: a fermosa praciña iluminada a aquela hora co luar fai revivir en Miguel unha época da súa vida, esta época que acabo de referir, a final dos 10, cando en compañía de Uici, Julio Casal, o creador da revista Alfar, o poeta uruguayo, cónsul do Uruguai, e, di ela, Uici, Julio Casal e Ferran recitaba poesías de Amado Nervo e Rubén Darío. Ben, isto sitúanos estéticamente nos inicios, ese recitar as poesías de Amado Nervo e de Rubén Darío. Obviamente, os inicios deste case adolescente Francisco Miguel son modernistas, como se ve nas ilustracións e deseños de vida da revista que fai con Ferran arredor do ano 20. Coñecemos un cadro inicial por unha reproducción en branco e negro de Francisco Miguel que se di que estivo nunha exposición regional galega no ano 17. Eu non o puiden comprobar nos catálogos desa exposición regional deste ano, non aparece, pero, bueno, dou por bo o dato. En todo caso, sitúanos nunha estética aínda formativa do pintor, que non me vou parar moito a falar. Bueno, podemos falar do Greco, do ambiente da época, pero, bueno, prescindo disso. Si nos sitúan este tipo de deseños, isto é un texto de Ferran sobre a escultura, moi interesante, por certo, que está decorado, deseñado por Francisco Miguel, na revista Vida. Esta é unha ilustración que aínda ten eses ecos modernistas dun poema do seu amigo Rodríguez Jordi no mesmo contexto. Aínda vemos que nos inicios, como non podía ser de outra maneira, eses ecos do modernismo están aínda presentes nel. Ben, aquí outra con un poema de Casal, tamén estamos na mesma liña. Pero de repente xa na mesma revista Vida aparece isto. Esta ilustración xa nos sitúa no sería o contexto dos debates entre eles, que son dos da modernidade híbrida que está entre o ano 18, 19, 20, 21, 22, que é o que se chama no contexto hispánico o ultraísmo,
Que é o ultraísmo? O ultraísmo é un movimento poético que ten o seu correlato plástico nun tipo de estética que é híbrida, na que aparecen influencias cubistas, influencias futuristas, mesmo algunhas de carácter expresionista, tiradas fundamentalmente de revistas e tamén do exemplo de algúns dos autores que van colaborar nestas revistas. En Galicia é moi importante porque imos ter o contexto da revista Vida, de outra revista coruñesa, pero sobre todo da revista Alfar, despois, non? Pero a propia revista Alfar vai servir de tránsito estético. Rápidamente, a revista veremos que hai unha modificación clara das fórmulas estéticas seguindo acompasadamente a mudanza do ámbito internacional de principio dos anos 20. Cal é esa mudanza? A mudanza desde fórmulas vanguardistas, máis ou menos dixeridas, non vou entrar con detalle, ata o que se chama aos realismos de entreguerras, é dicir, a figuración que retorna a orde no contexto europeo. Ese é o camiño que se ve perfectamente en Alfar e o que vai seguir tamén Francisco Miguel. Ben, este tipo de obras, polo tanto, sitúanos o primeiro Francisco Miguel. Aquí está o texto moi interesante, por certo, defendendo fórmulas modernas na escultura de Ángel Ferrán, e aquí aparece un texto del, na revista Vida. Ben, é interesante a data, 1920. Francisco Miguel ten 23 anos ou 22, cando escribe este texto, que este ainda de Ferrán, este texto, del arte ruso pintura. Ben, en 1920, na Coruña, Francisco Miguel escribe un texto sobre a arte rusa soviética en 1920, 2 anos despois da Revolución de Outubro. O texto é extraordinariamente interesante, porque Francisco Miguel nese texto fala de Kandinsky, fala de Malevich, pero non só fala da pintura de Malevich, fala de textos de Malevich, cita textos de Malevich, e sitúa perfectamente, estéticamente, a estes autores, fala de Alexander Exter, por exemplo, por citar algúns dos nomes que aparecen neste texto. E faino con bastante criterio, desde o punto de vista teórico, justificando o comentario inicial desa capacidade reflexiva a respecto da estética que tiña Francisco Miguel e que o sitúa, polo tanto, nunha contorna moi reflexiva. De feito, Rodríguez Jordi, no seu texto de Semblanza, 3 anos despois desto, aínda di que Francisco Miguel está, como artista plástico, aínda non pinta moitísimo, pero que dará o salto cando esa reflexión que el ten tome forma en obras, di o seu amigo Rodríguez Jordi, con bastante criterio e axustándose bastante ao que eran os debates do seu momento, diarios, no contexto no que se movía. Ben, o texto de Francisco Miguel vai acompañado na mesma páxina dunha ilustración de Barradas. Barradas, o pintor uruguaio que é fundamental nas revistas da época do movimento ultraísta, é unha referencia de modernidade en todas esas revistas e vai ser un dos autores plásticos que teña máis influencia na estética, por exemplo, de Alfar. Barradas era uruguaio, era amigo de adolescencia de Julio Casal, do director de Alfar. Probablemente, que eu saiba, nunca estivo na Coruña, pero sí que enviaba constantemente colaboracións, non só a esta revista efémera Vida, senón que logo enviará constantemente e terá un peso específico e intenso na plástica de Alfar, a tal extremo que en boa medida vai marcala el e logo unha pintora e grabadora, Nora Borges, a irmá de Jorge Luis Borges, que tamén vai ter moita influencia no contexto de Alfar e no contexto dos artistas galegos. Agora referireime a eles. Ben, polo tanto, non é irrelevante este diálogo do texto de Francisco Miguel e a ilustración de Barradas. Ben, Francisco Miguel vai aparecer inmediatamente cando Julio Casal se fai co control de unha revista case de carácter
vinculada ao comercio coruñés e ao comercio internacional e ao contacto do Porto, que era a revista Casa América Galicia, que logo se chamará Alfar, e desde que Casal se fai co control e coa dirección da revista, Francisco Miguel vai estar facendo os deseños, deseña a tipografía, como se ve aquí, os recadros no que se enmarcan as obras desde o principio. Na primeira etapa ainda se chama Revista de Casa América Galicia. Estes deseños son del. Esas tipografías que vemos aquí son de Francisco Miguel, as que vemos aquí, desta do ano 22, como se pode ver. Ben, a todo isto, aínda moi novo artista que é Francisco Miguel casa con Sira en 1920 e o seu viaxe de noivos é a París. Nos dá unha idea do nivel no que se moven tamén de posibilidades en ese momento, os dous, tanto Sira como Francisco Miguel. Non vou falar moito de Sira aquí, pero creo que prefiro concentrar a conferencia na obra de Francisco Miguel, moito menos coñecida, como sinalou aquí tamén, para a maioría da xente que se puida achegar ao mundo dos dous. Pero ten en conta que Sira é máis que unha compañeira simple, é unha cómplice, é unha persoa intelectualmente moi rica e que, por lo tanto, non é calquera persoa. É dicir, e ademais vai acompañar sempre a compasar eses desplazamentos que son desplazamentos de forte intensidade intelectual, de todos deles. Ben, os deseños E o que coñecemos desta época son grabados da primeira etapa, aínda desde a perspectiva acompasada aos movimentos europeos de vanguarda, de principio dos 20, que son aínda con ecos poscubistas, como se pode ver aquí neste grabado, para un poema de Casal, ou nesta capa para a revista, aínda Casa América Galicia, con certos ecos que teñen que ver coa influencia xermana, que neles proceden sobre todo por Nora Borges, que vivía en Suiza, e que é a que cos seus grabados vai popularizar este tipo de estética. Agora veremos algún dela para que se vexa que hai grande sintonía. É dicir, ata extremos de que algúns estudiosos do contexto da arte de Alfar falan do núcleo de artistas de Alfar, e refírense a Barradas, a Nora Borges, algún artista polaco que exiliado en España nos anos da Primeira Guerra Mundial e que quedaron máis ou menos tempo, e a metade prácticamente dos artistas que citan son galegos. Son Uici, Francisco Miguel, Cebreiro, Núñez Carnicer, é dicir, moitísimos son galegos, por que? Polo peso da revista Alfar, fundamentalmente, pero non só. É dicir, esta capa de Alfar ainda ten eses secos, eu creo que estamos eso, no ano 22, máis ou menos, non recordo. Pero é que Uici está facendo isto na Coruña. Esta revista que se chamaba Luz fai este tipo de grabados, Uici. Con eses ecos aínda da estética influídas polo expresionismo, influídas polo futurismo, é dicir, por ese mundo. Francisco Miguel vai facer grabados moi parecidos. A tal extremo, poño un que teño un pouco máis adiante, para que se vexa aquí, por exemplo, este de Francisco, logo volveremos a eles, para que se vexa a sintonía deles, a tal extremo que case se poden confundir as formas de un e outro, ou este, é dicir, pero Uici está facendo, repito, este tipo de ilustración que alguén pode dicir, non é único, facíase en outros lugares, por suposto que sí. Agora, o original e a copia, ben, está un pouco posterior á ilustración galega do ano 22 e uns meses posterior a esta que fai Barradas en Madrid. A de Barradas é anterior, pero creo que a de Uici é mellor. Creo que non hai dúbida. É dicir, para que entendamos o contexto do ultraísmo galego do núcleo da Coruña, que ten tres publicacións, fundamentalmente, Vida, Luz e logo Alfar, Alfar cos dous nomes da revista. Ben, é dicir que a tal extremo que se poden confundir case, é dicir,
A mí en algún momento entroume a dúbida, non? Ata que vin que evidentemente estaban claramente indicados quen era o autor de cada un deles, non? Ben, isto é de Barradas, decía, xa nos encontramos con Barradas antes, que está moi vinculado ao núcleo deles, e isto é de Nora Borges, da revista Ultra, que se fai en Madrid nese momento, non? Nora Borges é unha extraordinaria grabadora que vai colaborar habitualmente en Alfar, sobre todo, e que influe, sen dúbida, na popularización deste tipo de fórmulas estéticas. Porque Nora Borges co seu irmán viviron en Suiza nos anos 10 e ela, como artista plástica, transmite constantemente este tipo de formas que son de fusión dos ismos. Ben, esta é unha ilustración del para un texto de estética de Francisco Miguel, que, como vemos, escribe con frecuencia. Ben, aínda vinculadas a estas fórmulas que de maneira xenérica podemos situar no ultraísmo, están este tipo de grabados que Francisco Miguel fai na revista Alfar, ilustrando os poemas dos seus amigos, como es aquí, de fórmulas máis sintéticas que aínda están neste proceso da primeira fase da súa obra plástica, que é vinculada ás estéticas da modernidade vanguardista, transmitidas polas revistas de arte e as revistas literarias do momento, desde os principios dos anos 20. Esta é outra, que ese dinamismo que logo desaparecerá totalmente nel, reivindicando todo o contrario, orde, rixidez, fórmulas de estéticas totalmente distintas. Aquí o vemos aínda con esas fórmulas que proceden, se quedes, de maneira formalmente de dinamismo decorativista. O decorativo vai estar moi presente nel a partir deste momento. Está na revista Alfar. Ben, que pasa coa súa biografía nese contexto? Que hai un feito moi importante. En 1923, Sira, Francisco Miguel e o seu primeiro fillo marchan a París. Non marchan a París de paseo, marchan a París un ano e pico a vivir. É dicir, van vivir de marzo de 1923 a maio de 1924. E Francisco Miguel segue colaborando en Alfar e envía grabados e debuxos e envía textos de crítica de arte desde París. É dicir, en París establece moitas relacións e fala de algunhas na revista Alfar, de outras podemos intuílo, non o sabemos con certeza, pero ademais aprende unha técnica que ten moito que ver co mundo das artes decorativas, que nese momento terá unha grande eclosión, e o momento da exposición de artes decorativas que será o ano seguinte en París, que dará lugar a Art Deco e dará lugar a todo un mundo estético moi impactante a mediados dos anos 20. Pero ele está un pouco antes, no ano marzo do 23, maio do 24, en París. E aprende unha técnica oriental. Esta é un deseño de Sonia Delaunay que aparece na revista Alfar nese mesmo momento, con un texto de Guillermo de Torre, parella de Nora Borges, traio simplemente para ver que ese contexto decorativo, neste caso vinculado ás estéticas modernizadoras no momento, no caso de diseño de vestiario, están circulando por todos lados, para entender isto. Ben, que fai? En París, Francisco Miguel aprende unha técnica que se chama batik, de orixe xavanesa de Indonesia, e que el vai aplicar a deseños moi variados de carácter decorativo, como vedes aquí este acio de uvas, e que, cando regrese a Galicia, vai expor na Coruña, en Vigo e tamén en Madrid. E con grande éxito, sabémolo pola prensa, o suceso é importante de vendas e de recepción. Hai fotografías, por exemplo, da exposición en Vigo, puiden ver bastantes fotos distintas, algunhas podemos velas agora. E unha cosa interesante, el recolle tamén nestes batiks temas de carácter prehistórico con sintonía con outro elemento que non ten que ver estritamente coa nosa realidade máis inmediata galega, sino co contexto español, que é os motivos prehistóricos de carácter levantino ou Altamira mesmo,
no momento en que en Madrid aparece a exposición dos ibéricos, no ano 25, é dicir, daquele mundo en que o iberismo, vinculado á protohistoria e á prehistoria, aparece como unha referencia da vanguarda. Traio algúns que aparecen, aquí tedes a foto é moi mala porque é de unha foto de un catálogo da Coruña de Batix, e esta é de outro batik que estivo, con certeza estivo na exposición en Vigo, porque vi unha foto no que aparece, feita por Pacheco. É dicir, vedes esa mestura de elementos levantinos e altamira, non? Ben, en todo caso, este decorativismo está moi ben dixerido, porque está no contexto, como decía, do que estaba pasando en París, onde ele aprende esta técnica, e que, polo tanto, nos sitúan nun proceso de modernidade que vai a compasarse. Nese sentido é moi curioso. Francisco Miguel acompasa a súa obra aos momentos precisos históricos, de maneira que veremos como acompasa ao retorno á orde. Acompasa a nova figuración clasicista renovada, claro, non imitación pura do pasado. Na mesma revista Alfar podemos velo. Aquí vemos o sumario do ano 23, aínda é a revista Casa de América Galicia, e xa está mandado desde París, é un deseño, en linóleo, é un deseño que ten que ver aínda con esos referentes que vimos en Huici, en el que derivan desa modernidade ultraísta. Aínda mellor neste primeiro número de Alfar, con nome de Alfar, que vedes aquí, que se parece ao que decía antes de Huici, non? É dicir, que vemos como están nese tipo de estética aínda. Pero esa pautar o momento histórico aparece no mesmo número, porque no mesmo número aparece isto. Un grabado no que esa síntese do que era o elemento Varganiza aplícase a unha figuración que, como o Picasso clasicista, por citar un moi coñecido, pero non é o único, Severini, o mundo italiano, ou outros mundos en Francia e tamén en Alemanha, están reformulando ese tipo de linguaxes. É dicir, isto sería como ese tránsito deses secos. Este alfar representa aí, esta capa de alfar del, que dese mesmo número, representa como a dobre linguaxe na que nos movemos, non? Hai como unha dobre linguaxe, por certo, dobre linguaxe que está facendo Picasso constantemente neses anos, por exemplo. Ben, polo tanto, entendemos que este tipo de obras, como este grabado con un poema, por certo, de Jorge Luis Borges, para Alfar, están nese tránsito estético, non? Que decía. É dicir, esa figuración renovada. Polo tanto, sí hai un retorno a orde porque hai un punto de partida distinto. É dicir, fronte ás veces a visión de que non existe non pode haber retorno a orde porque non había antes. Vanguarda sí hai, ainda que sexa a vanguarda das revistas, a vanguarda deste tipo de medios, pero é real e moi influente no contexto non só galego, sino no contexto internacional. Como anécdota, podo decir que eu vin hai non moitos anos unha exposición sobre Dalí deste período no que aparecía a revista Alfar nunha vitrina perfectamente colocada con unha preciosísima capa de Cándido Fernández Mazas e na cartela era atribuída a ilustración a Salvador Dalí e era do pintor galego Cándido Fernández Mazas. Deste mesmo período, Cándido Fernández Mazas tamén foi amigo de Francisco Miguel desde Ourense e o vínculo del co núcleo de Alfar é tamén moi importante. Francisco Miguel segue deseñando desde París novas capas. Estas son, a mí me parece magnífica, o deseño nas súas sinxelezas son con tipo de letras creados por Francisco Miguel e o deseño é de Francisco Miguel, deste tipo de números da revista. Estes son, non me vou parar, son textos de crítica enviados moi extensos de Francisco Miguel desde París. Este é un texto sobre o Salón de Artistas Independentes, moi crítico, por certo, no que salvan poucos artistas. Entre eles, dos que salva, son dous artistas desa figuración. Unha é Tamara de Lempica e outro é Dorrego Monteiro, autor brasileiro, que sae tamén na revista Alfar, nesa época, en artigos, en traballos de pintura, sobre pintura na época. Ben,
Sobre os batiks, algúns textos. Decir, aquí este texto é da primeira exposición de batiks que foi na Coruña. O texto é de González del Valle. González del Valle foi un escritor, amigo do núcleo deles da Coruña, que foi, tamén tivo unha vida con un final moi desgraciado, porque acabou en Mauthausen, gaseado. A sorte desta vanguarda, como vedes, é tremenda, non? No caso non me vou parar agora a falar da personalidade dele. Decir unha cosa que nos dá tamén do contexto non só nesa época. O texto sobre os batiks, que este que temos aquí, o de González del Valle, ten dúas citas. Para falar dos batiks, léese, ou polo menos recolle citas de dous libros. Un libro norteamericano en inglés e un libro en francés sobre o batik. O sea, que se informa sobre o batik. É dicir, ese é unha publicación coruñesa do momento. Ano 24, creo recordar, porque cando el volve a Galicia, despois da estadía con Sira en París, volven a Galicia e instalanse en Cambre. Nunha casa, un predio, cedido polo seu pai, polo que parece. Ben, non me vou parar nesas cuestións biográficas, pero en todo caso, aí van vivir de maio do 24 ata o ano 26 en Cambre. Ben, aquí tedes algunhas fotos da exposición de Vigo, de batiks. Estas son creo que, fotos de Pacheco. Son de vida gallega, del pueblo gallego, ainda que a exposición fixoa nunha sala naquele momento bastante activa, que é a sala do Faro de Vigo. Aquí unha caricatura de Padín, un ilustrador de vida gallega nese momento moi relevante en Vigo, da publicación, que era unha publicación ilustrada moi coñecida e moi importante, no que fai unha caricatura de Francisco Miguel cos batiks de fondo, non? E un artigo a partir de unha entrevista interesante, porque as opinións que recolle aí Padín son as opinións de Francisco Miguel, e o que di Francisco Miguel. Aquí temos outra foto da sala, esta foto de vida gallega, da sala cos batiks. Ben, este sentido figurativo vinculado a este retorno á figuración de ecos, repito, non de copia, de ecos clasicistas, está moi presente en todos os debuxos de Cambre, non me vou parar moito neles, nos que aparece omnipresentemente Sira e tamén o seu fillo, o primeiro fillo, e logo aparecen ás veces algúns amigos, etc. Pero sobre todo Sira, como vedes aquí, nestas obras de Sira en Cambre, este é un autorretrato, este é unha ilustración dun libro moi pouco coñecido, é unha novela publicada na Coruña, non vou parar tampouco, pero interésame ver o que pouco que podemos saber da súa pintura nese momento. Eu creo que esta pintura é desa época. Non teño certeza 100%. Esta pintura aparece recollida no catálogo en branco e negro, unha foto moi pobre, claro, para poder analizar cuestións que teña que ver coa historia da arte, pero moi interesante. Por qué? Porque eu, lendo os textos que fala Julio Casal, o seu amigo e poeta, da exposición que fai no Hotel Ritz en Madrid sobre batiks, que tamén leva debuxos, Julio Casal lamenta que Francisco Miguel non leve a exposición a Madrid os seus óleos. E fala de óleos e describe algúns destes óleos. E creo, teño a impresión de que está falando deste tipo de obras. El leo o que di Casal, é interesante, di: nosotros hubiéramos deseado que Francisco Miguel llevase a Madrid esos cuadros que ha pintado últimamente, en su retiro de Cambre, que non nos coñezo. Bodegones, aldeas, plazas, alfareros, esas sombrillas de niebla cuya seda gris esponjosa deja transparentar el verde atardecido de los pinares y el verde matinal de las acacias. En su colección de naturalezas muertas encontramos cierto parecido con Fujita. Curioso que no nos encontraremos con Fujita en México. De las iluminadas vidas silenciosas. Usa unha expresión que case é unha traducción das formas xermanas de natureza morta, de still life, pero é moi interesante, porque eu creo que se refire a este tipo de obras, como reproducida en branco e negro, que non teño outra foto mellor. Ben, que vexo aí? Vexo que o que di Casal ten bastante sentido, e que esa reformulación do clásico
é moi evidente como moita arte de entreguerras europea, e eu pensei, cando vin este cadro, esta foto mala deste cadro, pensei neste cadro. Este cadro que é de Louvain Vaughan, dun pintor francés do século XVII, esta natureza morta contra o leido de xadrez, que está no Louvre, tamén coñecido como os 5 sentidos, porque nos dá unha referencia que vai ser constante na obra de Francisco Miguel a partir deste momento, que vai ser esa reformulación do clásico e a referencia ao mundo clásico, sobre todo renacentista, en particular o 480, pero que vai estar constantemente nos debates deles. Ben, sigo, porque senón esta é unha ilustración que fai para a revista Roncel, no que está ainda ese mundo híbrido que víamos antes. Estas son xa das de Xira, esta é o retrato que fai do seu amigo Álvaro Cebreiro. Isto é Xira novamente, Xira, este Alejo Carpentier en México. Ben, non sei o motivo, espero que alguén poida acceder a esa información, eu non o conseguín, non sei decir por que Francisco Miguel, Xira e familia deciden marchar a México, non o sei. O certo é que no ano 26 marchan, obviamente non unha migración económica, e ademais van chegar a México e instalárense nun contexto cultural igual que de rico que o que tiñan en Galicia. É dicir, non van a México cunha man diante da outra, evidentemente. Van pasar por Cuba. En Cuba vai facer unha exposición, vai vender batiks, vai realizar obras como esta, coñece Alejo Carpentier, un Alejo Carpentier moi novo, ao que retrata, aquí o vemos, no ano 26, vai estar varios meses en Cuba, e logo, en xuño do ano 26, instálanse en México e na cidade de México, no ano 26. Ben, que sabemos? O período mexicano é do ano 26, xuño do 26, ata novembro do 33. É dicir, na vida breve de Francisco Miguel, é o núcleo central da súa obra e vai ser estéticamente fundamental no período mexicano. Temos a un Francisco Miguel que ten 29 anos, ou 28, cando chega, e que ten 34, 35, cando marcha, máis ou menos. É dicir, son anos decisivos na vida artística e na vida persoal. Ben, isto é interesante. Este debuxo que fai de Xira na Habana, a mí encántame, pero en todo caso, pareceme relevante para entender ese contexto da estética de entreguerras na que se sitúa el. Por qué? Porque esta fórmula grega, absolutamente, de un clasicismo absoluto, é a que están facendo os pintores europeos nesa altura. A que fai Picasso, este é un Picasso, do ano 23, e a que fan os italianos. Aquí vemos esta obra que é Safo de Achille Funi, un detalle, e aquí é unha obra grega que é do século V a.C. É dicir, como vemos, ese retorno ao arte e a figuración clasicista en Francisco Miguel é de libro. Absolutamente. Nesta obra do ano 26. Estamos nese contexto e el elabora ese discurso absolutamente consciente. Non é un debuxo calquera, é un debuxo que no estilo remite claramente a esa consciencia que está nos textos, nos debates dos seus amigos, agora farei algunha referencia a iso, está, polo tanto, totalmente viva na súa obra, que é extremadamente, como decía, reflexiva, non é unha obra nada dada a pura intuición. Ben, aquí ao Picasso, como podes ver, ou estas son moi claras, non? Ben, en México vou facer unha pequena referencia ao contexto no que se move el para clarificar que contexto aparece, porque as citas de nomes que eu teño utilizado tamén en algún artigo, a mellor non clarifican suficientemente este contexto. Falar nos anos 20 de México arte é falar de Diego Rivera, de Frida Kahlo, non é ese o contexto de Francisco Miguel. Francisco Miguel, o seu contexto intelectual é un contexto moi importante, pero non é ese. O contexto de Francisco Miguel é o da revista Contemporáneos, unha revista que era
moi parecida á Revista do Occidente, que fai un núcleo de escritores que é coñecido como o núcleo de contemporáneos, así os cita nun ensaio moi interesante Octavio Paz, falando deles, e nese núcleo está, a parte de Usigli que citei aquí, está Xavier Villaurrutia, Salvador Novo, entre outros, que son amigos de Francisco Miguel. E entre os artistas plásticos máis próximos a eles está unha pintora que se chamaba María Izquierdo, moi interesante, que foi amiga de Francisco Miguel e foi amiga do núcleo deles. Tanto como que ceaban xuntos, que se ven nas publicacións do Sigli, falan de... Fun a casa de María Izquierdo, vimos os cadros dela, vimos os cadros de Francisco Miguel no estudio, comentamos tal cousa, tal outra. Ben, ese é o núcleo intelectual de Francisco Miguel, o núcleo de contemporáneos. Contemporáneos... A ver se podo saltar para que vexades. Contemporáneos, non a teño aquí, bueno, debería de estar, pero non está. Bueno, Contemporáneos é unha revista que podedes vela se queredes consultala en internet. Ten unha capa sempre igual, que vai variando as cores, que fixo un pintor español instalado en México, amigo de Francisco Miguel, que se chamaba García Maroto, que tamén era poeta e que tamén colaborara en Alfar. Aí había algunha relación previa. E como tamén existe a relación con outros escritores da América Latina cos que el tratou, por exemplo, como César Vallejo en París ou outros, non? García Maroto deseña unha capa moderna vinculada a fórmulas cubistas con aspectos da cultura mexicana prehispánica, non? É dicir, e nesa revista vai colaborar todo este núcleo e vai tamén ser reproducido en un número 3 obras singularizadas de Francisco Miguel. Ben, por lo tanto, o núcleo del é ese núcleo, o de Salvador Novo, un poeta nacido en 1904, máis novo que Francisco Miguel, Xavier Villaurrutia, nacido no ano 3, tamén máis novo que Francisco Miguel, como vedes, o de García Maroto, un pintor español nacido en 1889, que morrería, pasaría o resto da súa vida en México, morreu no 69 en México, o Rodolfo Usigli, que citei, autor de teatro e teórico e moi amigo de Francisco Miguel e autor dos diarios nos que fala constantemente de Francisco Miguel, e de Sira tamén, é dicir, ese é o núcleo del. Como encaixa aí a repetida presenza de Siqueiros? Ben, Siqueiros, en principio, estaba vinculado ao muralismo, e ao muralismo e máis próximo, polo tanto, as posturas de un Rivera ou Orozco, non? Que ocorre? Que Siqueiros, a final dos 20, ten problemas coa xustiza, é detido nun período de goberno máis dereitista en México, antes de Lázaro Cárdenas, é detido, pasa varios meses en prisión por activismo comunista e logo ten que pagar unha multa e é desterrado. E o desterro pasa ao en Taxco, nunha cidade colonial na que vai vivir e achégase ao núcleo dos contemporáneos. E aí é onde vai vivir con Blanca Luz Brun, que era parella de Siqueiros, a poeta uruguaya, e con Sira e con Francisco Miguel. Esa é a razón desa relación con ese núcleo, porque nese lugar aparecen estes escritores do núcleo de contemporáneos como próximos a eles. Hai en algún texto, Sira fala, por exemplo, de Usigli con eles nesa época. Ben, en 1930, Francisco Miguel deseña unha tiraxe moi pequena de un cartafol de 40 debuxos do que el deseña a capa, como vemos aí, e que son debuxos de cambre, os que vimos, debuxos de cambre, debuxos de Habana e debuxos de México, de tipo clasicista, todos eles, non? O deseño, que ten uns ecos máis constructivistas, como vedes aquí, é moi parecido ao que el fixera para Alfar 4 anos antes, que vemos aquí na revista Alfar. E non moi afastado do que fan os autores rusos nesa época, como este diseño de Lisinski, dese mesmo período. Ben, pero os debuxos, ou este de Lisinski tamén para un poemario de Mayakovsky, ben, os debuxos de caderno son estes. Este Sira, este tipo de debuxos. Para fillo, este tipo. Ben,
Máis elementos desta época. Outro núcleo de relacións con el é a presenza do fotógrafo Álvarez Bravo, que logo sería famosísimo fotógrafo mexicano, que foi amigo de Francisco Miguel nesta época, que o retratou neste retrato que tedes aí. E Francisco Miguel escribe un texto extraordinario sobre a fotografía de Álvarez Bravo, falando de conceptos modernos como nova objetividade fotográfica, é dicir, unha fotografía allea ao pictórico, as referencias que fai no texto que está publicado en xaneiro, primeiros días de xaneiro do ano 30, é un texto sorprendente pola información que manexa e a solvencia teórica que manexa Francisco Miguel neste tipo de textos. É dicir, escribe máis, non? Pero este é especialmente relevante desde o meu punto de vista porque, ademais, non hai nada parecido por aquí falando de fotografía e fotografía moderna en 1929 e 1930. Ben, máis. Ben, Francisco Miguel na súa obra plástica nesta época vai establecer o que vai ser a súa linguaxe definitiva, que é unha linguaxe dentro da figuración de entreguerras, non é unha linguaxe influída polo muralismo mexicano para nada, é dicir, ten unha personalidade tan clara, tan evidente, que nin vivindo con Siqueiros vai ser influído por ese ambiente, é dicir, ten unha personalidade extremadamente clara. E a súa figuración, como se pode ver nestes dibuxos, que vedes aí, é esa figuración poscubista do momento en Europa e que tamén se transmite, obviamente, en América, pero aquí vedes este de Sira. Eu trouxen algún exemplo para comparar e algunha referencia teórica dele. Ben, isto é dele, isto que vedes aquí é de Massimo Campigli, nun pintor italiano. A forma do rostro, por exemplo, é da mesma época, máis ou menos, un pouco anterior a de Campigli. Ben, este tipo de melancolía é vinculada ao retrato, non? De entreguerras, non? Pois en este exemplo. Ben, e este autorretrato del, que está en Paradoiro Descoñecido, que recolle perfectamente esa linguaxe. Usigli fala destas obras nos textos que manexei, falase destas obras. E fala nos comentarios escritos en libros, fala con detalle, non me podo parar agora aquí, deste tipo de obras con bastante precisión. De maneira que nos relatos saen estas obras. Esta sae, por exemplo, e outros que descoñezo. Ben, e unha cosa moi interesante, que falando dos retratos, Usigli cita conversas con Francisco Miguel, e de que falan? De que as súas referencias nos retratos son pintores renacentistas, franceses e Holbein. Os Clouet, como vemos aquí, e Holbein, falan constantemente dese tipo de obras. Por que? Que facían estes autores que lle podía interesar? Obviamente o tipo de liña, o tipo tamén vinculados a ese tipo de retrato pleno, non bosquexo sobre papel, típico das obras renacentistas francesas desta época, tamén de obras de Holbein, que son retratos, non bosquexos de retratos. Os de Francisco Miguel, obviamente, modernos, son tamén retratos. Non me podo parar tampouco moito máis, pero hai moitos textos moi interesantes neste debate. Este outro de Clouet, este é de un retrato de Sira, que está agora exposto na Coruña, felizmente, que se pode ver, un retrato de Sira que ten esas fórmulas, esa potencia da arte de entreguerras, creo que con toda plenitude. Ou esta, ben, este retrato, que debe ser a cor, pero que non coñezo máis que esta foto, de María Izquierdo. De María Izquierdo, que sae moito tamén no relato María Izquierdo, do libro de Usigli sobre eles, que podería facer pensar, e a min fíxome pensar nalgún momento en indixenismo, cousa que descartei vendo que María Izquierdo era así. É dicir, non é que haxa fórmulas indixenistas, sino que esta é María Izquierdo, nesa época. É dicir, claro, é que ás veces pode despistar, non? Como ás veces despista os temas costumistas, poden despistar e pensar que é costumismo porque pintas unha vaca ou que pintas outra cousa, non? Tamén pode despistar o tema étnico, non? Entón é interesante ver que non, desde o meu punto de vista non, o que hai é esa figuración sólida que vimos aí e esa vontade de orde de construir sólida que ele utiliza nos textos constantemente teóricos está aí nesa linguaxe.
que é a linguaxe da nova objetividade, que é a linguaxe tamén do realismo básico, logo veremos. Ben, este, por exemplo, é un retrato que fai Francisco Miguel a Blanca Luz Brun, a poeta uruguaya coa que conviviu con Siqueiros en Tasco. Esta obra do ano 32. É dicir, este tipo de figuración, como é un debuxo, pero é un retrato pleno, non é un bosquexo. É dicir, este tipo de obras, polo tanto, sitúan perfectamente a estética na que se quere mover Francisco Miguel no retrato. Ben, este é un bosquexo, sí, probablemente desta obra, que a máis reproducida del, é o do retrato de Dolores Olmedo, que, polo tanto, temos que interpretar no mesmo sentido que decía antes, non? Vinculado a esas fórmulas do retrato de entreguerras, no que podo citar moi brevemente a visita que fai Usigli ao estudio no ano 32 de Francisco Miguel e o que di. Visita ao estudio FM Francisco Miguel, non? Fala del e di, gusté de un extraño retrato de L.O., Lola Olmedo, Dolores Olmedo, humanizada en el arte, realizada, di entre aspas, por decirlo así, que parte del respeto de M por la pintura italiana, por los retratos de Leonardo. He dicho respeto, e logo fala de unhas paisaxes de Tasco e de outro tipo de obras nas que entende que representa, di o seu amigo Usigli, un artista que traballa desde a intelixencia seleccionada, di el. Ben, este tipo de obras, polo tanto, nos sitúan perfectamente no que quería comentar. Estas obras de Tasco non as coñezo máis que por malas fotos, son paisaxes, pero aquí sí que encontrei certo contacto co que está facendo o seu amigo, porque comparten casa, Siqueiros, nesa altura. Isto é de Francisco Miguel, isto é de Francisco Miguel, e isto é, si que puiden acceder a unha foto e velo mesmo, vin este cadro, é a unha obra de Siqueiros. Ben, esas montañas esquemáticas. É dicir, aí sí que pode haber máis contacto, porque Siqueiros, obviamente, tamén está no sentido amplio, non sei, contexto. 5 minutos, sí, acabo. Nese contexto. Ben, e logo, para acabar coa obra plena del, vou facer referencia á figuración máxica dos seus óleos iniciados en México e continuados en Galicia. Este tipo de obras son as que sitúan perfectamente a obra de Francisco Miguel no contexto da figuración de entreguerras e no chamado realismo máxico a partir do libro de Fran Roth, que el debía de coñecer porque nos artigos que escribe sobre arte nesa época utiliza as mesmas palabras. Si non directamente, probablemente directamente, porque a edición do ano 27 da Revista de Occidente do libro de Fran Roth, de Realismo Máxico, probablemente o coñecía. Pero, en todo caso, é a linguaxe da época que el utiliza perfectamente. Este tipo de obras sitúanse nese mundo, é dicir, de esquema, que ten que ver con outros artistas do momento en Europa. Non me podo parar agora, non temos tempo, pero simplemente indicarvos que estas son as dúas versións do mesmo cadro. As nubes son as cuatrocentistas, son as nubes de Manteña e da pintura do 480 italiana, que aparecen, por exemplo, neste retrato de Salvador Dalí de Luis Buñuel, ou que aparecen en Funi, no pintor italiano de entreguerras aquí ao fondo, tamén coa xanela aberta, ou que aparecen en Severini, por exemplo, e que aparecen, obviamente, noutras naturezas mortas abertas á paisaxe de Francisco Miguel deste período, vinculadas a ese realismo máxico, que están realizadas entre o ano 31, 32, 33, até a súa morte, máis ou menos, cando regresa a Galicia. Que regresan primeiramente a Madrid, no 34, e logo 35 a Galicia. Ben, quería por algúns exemplos, moi brevemente, simplemente indicar algunhas destas obras, para ver contactos dos esquemas desta época. Este esquema de Francisco Miguel ten o Picasso, esta obra que estou sinalando, a dereita outra é de Gris, no tránsito das formas sintéticas do cubismo a unha figuración, como se ve aquí. Ese fondo é figurativo, a natureza morta é cubista, aínda, no ano 19 de Picasso, por exemplo. O Gris utiliza o mesmo esquema nas obras dos anos 20 cubistas, ou autores, este dun autor inglés, utilizan esquemas moi parecidos, como vedes, nese período.
o cromatismo e o mundo rígido, frío das figuras, a min recordame a pintores italianos como este Cañacho di San Pietro, por exemplo, ese tipo de formas, non? Ou as da nova xetividade alemá, como Anna Hock, ou Canolt, outro dos autores alemáns dese período, ou o norteamericano Scheer. Aquí vemos outras obras de Francisco Miguel dese período, no que se ve perfectamente este tipo de esquemas, outra del, como vemos outra del tamén, a veces aquí, esa non sei, outra del, que esta cita desta fala fungita nunha visita ao estudio de Francisco Miguel, cita que a mí me recordan tamén formas deste tipo de esquemas de frío-quente, contrastes rígidos, por exemplo, no libro Bugina, Flor, non? Que utilizan outros autores, este que é Cañacho de San Preto, de italiano, por exemplo, nesa época, ou os alemáns, como Scholz, por exemplo, que usan este tipo de esquemas con un sentido máis duro, non? Pero que se ven nos esquemas da nova xetividade alemá, por exemplo, e que son obras que aparecen maioritariamente no libro de Fran Roque, desde aquí a capa original da edición española 27, e vou acabando. Ben, no 33, a final do ano 33, Sira cos seus 3 fillos xa regresan a Europa, primeiramente chegan a Lisboa, instálanse en Madrid, e logo no 35 definitivamente en Oleiros, de onde sairá para ser asesinado, non? Como sabedes. Aquí hai unha mención del nunha revista madrileña, de Estadía de Madrid, de Ciudad, no que aparece o retrato de Dolores Olmedo, unha revista, por certo, de moita presenza de galegos, porque nela está o redactor Blanco Amor, nela están as fotografías de Xosé Suárez, nela está mesmo Maside, nalgún número, e probablemente por aí, polos contactos, probablemente con Blanco Amor, seguramente chegan estos. Realiza unha exposición importante de onde sairían moitos dos óleos vendidos no ano 35 na Coruña, realiza este tipo de óleos que teñen que ver con oleiros, con o mundo das referencias, pero que nos sitúa nesa arte do realismo máxico entre guerras, este tipo de obras. Estas son de meses antes de ser asesinado, como vedes aquí, que o tema das cunchas tamén remite a unha tradición clásica, neste caso holandesa, que non vou citar aquí xa. Este tipo de obras de naturezas mortas, que tedes aí, logo viría, como sabedes, e vou acabando xa, logo viría o seu asasinato e a frustrada exposición que Sira fai antes de exiliarse, intenta facer na Coruña no ano 40 e que é prohibida finalmente, non? E impedindo que mesmo a memoria plástica da súa obra chegase a ser vista, non? No contexto da Coruña de inmediata posguerra. Decir eso como conclusión que me parece que un pintor que traballa desde a intelixencia, desde o mundo intelectual ao creativo, que é o camiño que segue, e que aínda teño a impresión de que temos aínda moito por descubrir e recuperar da súa figura. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Carlos, por esta fantástica charla que descubre moitísimas cousas, evidentemente, que era precisamente o que queríamos, non? Descubrir todo ese universo de Francisco Miguel. Como xa estamos acumulando retrasos e non quero marchar tarde de aquí, pois podemos deixar as cuestións ou as preguntas para a mesa redonda e ali, pois, entre todos, pois, as resolvemos. Entón, pois, como xa vexo que está Manolo Rivas ali ao fondo, pois voulle pedir que se achegue e botamos unha parrafada aquí. Gracias, Carlos.
Bueno, simplemente antes de darlle a palabra a Manolo, que quero evidentemente pois agradecerlle moitísimo o esforzo de vir aquí, de acompañarnos e de, bueno, pois participar deste acto, deste tempo de facer xustiza a través dun pequeno diálogo que imos a manter, non? Presentar a Manuel Rivas penso que nos levaría moitísimo tempo, simplemente, máis alá das súas bondades literarias que todos coñecemos e gozamos, pois sí que quero destacar sempre ese compromiso cívico, ese compromiso humano que ten en todos os seus textos, non? Bueno, sabedes que o ano pasado se lle concedeu o Premio Nacional das Letras Españolas e simplemente quero, pois, bueno, dicir a frase con que se xustificou ese premio, que moitas veces esas xustificacións marean a un, pero esta vez penso que o xurado atinou no que está detrás da escrita de Manolo, non? O xurado destacou o autor por la extraordinaria calidad narrativa que aúna fuerza emocional y belleza formal y por la solidez de una trayectoria versátil y coherente construida con la sensibilidad y la defensa de la memoria histórica, la responsabilidad social y la lengua gallega, non? Entonces, penso que por unha vez este xurado describe moi ben o porqué se lle concede un premio a un autor, non? Manolo, moitas gracias por estar connosco hoxe. Moitas grazas. A boca da terra. O que se di, comeunos a terra. Mais eu que son a terra, un anaco de terra, uns metros de terra dentro. O que sinto é a súa fame, os seus dentes buscando as rosadas do peito, os fíos das raíces, a polpa do tempo, a preada das horas podrecidas, o urdido afumado das nubes baixas, o pan do fusco, o leve do agre das sombras na fenda das unllas, as cachizas de lúa no abandonado centro da ollada. Eu sentín moito, tal vez como ninguén, esta deshora morta, estes mortos inquietos, o eco do berro no badalo das balas, abrazados a min, coa última palabra na boca, esa gramínea, esa silveira, ese oso de sabugueiro. Coidei dos seus zapatos, os botóns, as fibelas, os peites, os seus lápis, o pouco que tiñan, o enxoval do escombro. Eu non estaba preparada para isto. Tampouco eles. Caéronseme dentro, sen querelo. Mais eu non son tumba. Criei a miña xente baixo terra, no exilio do meu ventre. Sepulcral, voso país sepulcro, onde o crime se paga en recompensa, coa moeda emitida polo esquezo. Ben, quería comezar primeiro co saúdo da buguina, non? Que penso que é un saúdo que atravesa os tempos, que une, dende logo nos comunica moi directamente, non? Coa obra e penso que co sentido histórico de Francisco Miguel. É un poema que felizmente podemos ir mudando
ese final de que se paga ca moeda do esquezo, rompeuse e rómpese cada vez máis. Eu quero aproveitar tamén para saudar este convite, esta iniciativa do Consello da Cultura Galega, e moi especialmente todo o traballo que está a facer a xente da Asociación da Memoria Histórica e outras entidades que sumaron aí, ben facer agora un ano, os restos de Francisco Miguel e dos compañeiros que foron soterrados, atormentados e soterrados canda él, non? Juan e Pedro Pinilla, Juan Boedo, Pedro e Andrés Pinilla. Ben, quería, penso que era obrigado a falar disto tamén. Penso que debemos, neste intre, en calquera lugar, decir que non hai, a vida está todo interrelacionado, na vida, na historia, non hai casualidades, sobre todo cando falamos de vidas que sufrieron tormento, que foron esnaquizadas, que foron demoucadas, borradas ou que se intentaron borrar. Por iso tamén é para min, se digo Gaza, eu penso que xa digo, o que tamén temos neste momento no centro da conciencia contra o centro do abandono deberíamos ter, non? Entón, moitas grazas, Ramón, entendo que isto é unha conversa, non? Aquí me tes disponible, aprendendo moitísimo. Moitas grazas a Carlos Bernárdez. Magua que chegáramos un pouco tarde, pero foi unha maravilla, non? O tempo ese tan que puidemos oílo, e tamén que podemos, por sorte, podemos seguir lendo, pescudando, non? No seu saber. E ben, aquí estamos. A ver, Manolo, a figura de Francisco Miguel, bueno, é evidente, xa citas directamente no lápis do carpinteiro, escolliches un cadro del para os libros Arden Mal, para a edición en castelán, que destas curiosidades da vida, antes nos presentou Dolores Vilavedra, que creo que foi a que fixo a traducción ao castelán. Sí, sí. Marchou, e me parece que foi unha destas casualidades que non estaban previstas e, bueno, que me parece algo casi máxico, non sei se de realismo máxico, pero máxico por lo menos que sí, non? Sí. Entón, bueno, te quería preguntar directamente sobre a figura de Francisco Miguel, cal foi a túa aproximación a él e cal é a significación que posúe para ti? Sí, estive escarbando, pescudando, non? Tamén na memoria. Forma parte desa, tamén digamos, dunha atmosfera en que empeza a traballar, empeza a escribir, non? A interesarme, a fondar nestos temas. Dende logo, a memoria leveda por dentro, non? E hai cousas aí, puntos que seguramente non localizo, pero sí, dende logo, tería que falar para comezar de que a memoria ten as súas custodias, non? A memoria, por moito que se pretenda borrar, non? Por medio dunha contramemoria, desde logo, a memoria da que estamos a falar, non? Esa memoria que nos doe, non? Hai un libro de Herminio Barreiro, creo que se titula así, que Recordar doe, non? Dende logo que ese exercicio da memoria, e ademais eu penso con unha boa meditación de por que nos doe tanto e segue a doer, non? Hai un título un proverbio italiano que é tamén título dun traballo de Andrea Camilleri, que di la lingua bate dove il dente duole.
Eu penso que cando estamos a falar, para comezar, cando decimos o nome de Francisco Miguel, como moitos outros nomes, e cando lembramos tamén, facemos este activismo, digamos, este exercicio da memoria, vai a lingua aí, bate, pero iso significa tamén que a memoria loita, non? A memoria da que estamos a falar é unha memoria que aínda está aquí, e mira que pasou o tempo, non? Eu ás veces penso iso, por que estamos a falar tanto? Por que falamos tanto, por exemplo, do tempo da República? Por que falamos tanto en Coruña Briga que aí vou co tema de Francisco Miguel, o círculo sería máis históricamente mesmo máis amplo, porque, bueno, como en todas partes, hai o período propiamente republicano, pero é unha acumulación de procuras, de loitas, de movimentos, non? Contra unha historia de adversidade, contra unha historia digamos, marcada absolutamente polo absolutismo. Entón, digo que quedou esa memoria, pero tamén para reflexionar, penso moi importante, porque estamos a falar hoxe do xeito que falamos de Francisco Miguel, non? Porque estamos a lembrar ese período. Eu sitúo, digamos, esa presenza de Francisco Miguel cos custodios, con esas persoas, digamos, que impediron a extinción no acordo secreto entre xeracións, é dicir, que mantiveron ese acordo secreto entre xeracións, a contracorrente, en circunstancias habitando a adversidade, non? Dicía Marcel Duchamp, dicir que a xente especialmente creativa e rebelde é aquela que tamén que é consciente de que habita a adversidade, non? O tempo da adversidade. Entón estou a pensar, por exemplo, en Isaac Díaz Pardo. Eu tive a sorte de, digamos, moi novo, comecei a traballar tamén como xornalista, bueno, dicía, era meritorio, non? Como aprendiz de xornalista, tamén moi cedo, estando aínda no instituto en Monelos, polas noites comecei a ir ao Idar Gallego. Fixemos nese tempo de bacharelato unha revista durante un tempo ali que despois foi pechada, según nos indicou a dirección, nos chamou Polo Noso Ben, non? Entonces entendimos que o concepto de ben era moi tamén, podía ter moitos matices, non? Despois explicaronos por qué era polo noso ben, non? Porque fora a policía, a brigada político-social ali de visita, e dixo que non podía seguir iso, non? Pero daquela tive a oportunidade, unha das entrevistas, de conversar con Isaac, coñecino moi pronto, desas persoas que, bueno, que te encontrabas con ela, recoñecías nela todo aquilo no que podías confiar, realmente, non? Esa persoa abriuse, produciuse ese intre máxico tamén que é a escoita, non? Penso que foi neses primeiros encontros, nalgúna vez prolongados no Castro até moi tarde, falando, teño algunhas por aí casetes aínda daquelas conversas, onde apareceu o nome de Francisco Miguel, pero tamén non quero deixar de citar outra custodia, porque é fundamental, digamos, porque tamén entende que lembra e que nos transmite a lembranza, de alguna forma tamén é información sobre que é o que estamos lembrando, non? Estou pensando en Raimundo Patiño, en Antón Patiño Regueira. Antón Patiño Regueira, que ele escribiu un texto que penso que dos libros de memoria, xunto cos diarios de Sira, algúns outros textos, desde logo, inesquecíveis, pero eu citaría, dende logo, as Memorias de Ferro, de Antón Patiño Regueira, non? Antón fíxonos, antes de publicar estas Memorias de Ferro, para min foi moi importante toda esa información, toda esa escoita con Antón Patiño Regueira, non? Que era parente moi próximo de Raimundo,
Eu conhecín antes a Raimundo, pero ben, estou agora con Antón, fixo un roteiro con algunha xente por Coruña, e fomos coñecendo, eso sí que foi como unha auténtica descuberta, non? Ver barrio por barrio ali os lugares onde estaban os ateneos populares, os ateneos libertarios, as bibliotecas dos centros de estudios sociais populares, non? Con eses nomes que en sí mesmos era unha auténtica bandeira, non? De estética e revolucionaria, non? Estou a pensar, por exemplo, en San Pedro, en Bisma, o Resplandor no Abismo, que ten un escenario que vai ser importante para min nos libros Arden Mal, non? Pero Luz e Vida en El Viña, moitísimos, en cada barrio prácticamente, el foi nos descubrindo un mapa, non? Un mapa que nos falaba dunha especie de Rosa dos Ventos, non? Dunha cidade que con razón pois era comparada con Barcelona como cidade atlántica, e creo que dende logo estaba esta dimensión popular que xa se deu no século XIX coa loita das cigarreiras, por exemplo, non? Pero que non era algo illado, é dicir, estamos a falar, igual que as cigarreiras, tamén das misteiras, estamos a falar de miles de mulleres que foron vanguarda non só na loita polos dereitos, polos seus dereitos laborais, foron pioneiras en moitas cuestións tamén na axuda mutua, e nesa sensibilidade cultural que foi da man sempre a conquista do pan, foi a conquista do libro. Non era casualidade que en cada un destes barrios, pois o primeiro que se erguía, digamos, era a biblioteca. En moitos casos, os primeiros libros eran justamente A conquista do pan de Kropotkin, O home e a terra de Eliseo Reclus. Eran, digamos, as pedras que termaban daquelas primeiras bibliotecas. Falo de, podríamos decir, empregar a palabra neste período tanto de loitas do século XIX, cando as cigarreiras eran coñecidas e as mulleres da Coruña como as federais, non? Poderíamos contar moitas cousas, mesmo posiblemente a visita de Kropotkin a Coruña nunha desas loitas, non? Cando estivo na península, porque cando Kropotkin morre, moi humildemente, digamos que están sendo perseguidos polo réxime bolchevique, os anarquistas na URSS, no que será URSS, visitado, digamos que Lenin di, bueno, a Kropotkin como que non lle toquen, non? Visitado por un grupo de revolucionarios de diferentes países, o testemunho cheganos a través dun francés que unha das cousas que ten Kropotkin é un reloxo do que di que llo regalaron as obreiras da Coruña, un reloxo de cadea, non? Ben, entón, penso que é mellor que me centre un pouco, porque senón estaba falando de onde ven este interés, esta referencia a Francisco Miguel. Dende logo, Raimundo Patiño eu coñezo en Madrid, cando vou a estudar ali, a traballar tamén, pero a estudar Ciencias da Información, e poñemos en marcha unha revista que é unha iniciativa humilde, pero que para nós moi importante na vida, claro. Era a primeira revista que, ademais daquela do Instituto, era unha que libremente nos puñamos en marcha, que se chamaba Loia, e que ademais facíamos polo sistema, foi cando empezou a haber algunha fotocopiadora por ali comercial, digamos, moi controladas estaban,
e funcionaban como moedas, cada fotocopia era unha moeda dun peso, non? Entón, para facer esta revista Loia, de que fixemos 4 números, comezamos a primeiros do 76, ou finais do 75, e un dos que participaba nesta aventura, que nos axudou, era Reimundo. Digo de 5 o do peso, porque cando íbamos facendo por páxinas, non? Entón eran uns 100 exemplares, cada páxina tiñamos que ir cando tiñamos un saquiño de pesos, non? De cambio e todo iso, íbamos ali a imprimir. Pero o Loia realmente ten esa condición tamén libertaria, non? Dun lugar emancipado, dun ser libre, ademais de ter algún documento. En este caso ven a conto citar Loia porque grazas a Reimundo Patiño publicamos un texto que se titula O campo das ratas, debería ser Campo da rata, pero que ten, penso que conto brevemente a historia. Na casa un día nunha das xuntanzas, na casa de Reimundo, que era onde pintaba, ben, estaba todo, era unha casa pequena. Como el, un día que o criticaron, criticouno alguén, el antigo compañeiro, el respondeulle nunha carta dicindo: sí, son un pequeno burgués, vivo nunha casa pequeno burguesa no Paseo de Extremadura que temos que entrar de canto, non? Entón, sí, estaba todo cheo dos cadros aqueles extraordinarios, non, que facía. Por ali estaban as crianzas. El un día, pensando en que podíamos publicar, era o segundo número de Loia, que saiu en xuño de 1976, estábamos a falar, ven cunha caixa de zapatos de cartón, e abre, e ali había un tesouro extraordinario, non? Que eran manuscritos de Xoán Casal. Xoán Casal morreu moi asiña, non? El naceu no 1935, morreu no 60, publicou o libro que coñecemos del extraordinario, O camiño de abaixo, unha especie de Kafka galego, non? Entón, digamos que o herdeiro, non? O custodio daqueles escritos, porque ele escribira en castelán, pero en 1956, despois de ler a Castelao, que chegaba nese correo anfibio e clandestino, no que precisamente tiña un papel moi importante Antón Patiño Regueira, non? Antón Patiño vello, e tamén a propia familia, non? E chegou sempre en Galiza. Ben, foi unha lectura que abaneou completamente a Xoán Casal. El, entre eses textos que tiña Reimundo ali naquela caixa de zapatos, había, para que, cando falamos de memoria histórica, non? E do activismo da memoria, desa memoria que bate, que loita, nunca deixou de bater, nunca deixou de loitar, non? De xeito polos camiños, ás veces por camiños clandestinos, dende logo, mas tamén a través da oralidade popular. Pero o texto este, penso que paga a pena lembralo, non? Polo menos algúns anacos vou ler. Cecais, voltaremos un día. Fixadevos, estamos a falar, ten que estar escrito entre 1956 e 1960. E quen fala dende debaixo da terra, non? Cecais, voltaremos un día. Cecais, resucitaremos. Cecais, nos ceibaremos desta realidade. Pero agora somentes as sombras da morte, o deserto, o vento salaiante, o cabalo preto na luz como un agoiro,
Agora somentes o arrepío nuo da morte. Vougo, soios, sempre soios, rondando os vivos, como mortos vagantes, como espíritos medoñentos. Esbarramos ao redor das fiestas acesas onde durmen. Facemos por espertalos, berramos, petamos nos seus vidros con bateladas de anguria, mais durmen, apousan, non escoitan. E voltaremos á cova por ver de dormir, e seguiremos chorando eternamente. Cecais esta realidade se troque un día en soños, e hacha amor e dulzura nas nosas vidas. Desapareza o vougo, veña a tenrura, pero agora somentes hai escuridade. E segue, non? É un poema para min estarrecedor, sobre todo, ademais, se o situamos nese andar de vagalumes da memoria. Falo de toda esta xente tiña na cabeza Francisco Miguel como tiña na cabeza Luis Uici. Claro, ese momento extraordinario, especial, excepcional, por iso lembramos tanto, como por que lembramos a República, como un puñazo de anos, non seguimos a falar, e mesmo seguen a intentar borrar, digamos, a túa memoria e a túa esa outra memoria autoritaria ou contramemoria, non? Estamos a piques de cumprir 90 anos do 36, é un tema central. Por qué? Por que será, non? Dende logo, porque estamos a falar de que nese puñazo de anos, neses poucos anos, fixeronse moitas cousas, sobre todo no eido da educación, da cultura, foi España, o Estado español, realmente nunha rosa dos ventos, onde emergulliron todas as vanguardas, moitas das que agora están vixentes ou intentando, seguen a loitar, danse de xeito xerminal, mergullen nese período que, xa digo, o círculo, se facemos uns círculos concéntricos, o círculo temporal iniciaríase antes, desde logo non só na Coruña, pero na Coruña produciuse esta condición do que podemos chamar almeiro, non? A min, sabedes que seguramente outra xente se me escoitou varias veces, non? Esta psicoxeografía submarina, non? De que hai dous puntos contrapostos dentro no fondo mariño, que un é o almeiro, que é o lugar de Eros, o lugar da vida, o lugar da cría, da sova, o lugar do cardume. Estou a falar da cultura popular mariñeira. O almeiro, o lugar da vida, o lugar erótico. E o contrapunto é a marca do medo. A marca do medo, o lugar do esquilme, o lugar da violencia, a través da memoria da dinamita, das Marias Negras. Dende logo din que os peixes teñen pouca memoria, pero xa van tendo cada vez máis, porque aí o lugar da marca do medo non se achega, non? Entón, podemos, como metáfora, transportalo, digamos, a nosa historia e falar desa Coruña que era un almeiro. Comentei antes o mapa vizoso, maravilloso, que era a iniciativa popular dos ateneos e das bibliotecas e dos centros de estudos sociais, mas tamén había ese polen, esa polinización, dábase, penso que en todos os ámbitos. E, dende logo, falando de bibliotecas, había unha que era o corazón, o núcleo central, que era a Biblioteca Xerminal. Na Biblioteca Xerminal foi, nos anos 30, era presidente Luis Uici. Luis Uici, cito porque, dende logo, era do equipo tamén de Alfar, a revista Alfar, extraordinaria, claro, porque realmente, se pensamos en Alfar, onde escribía Bretón, onde escribía Borges, onde escribía, onde, ben, xa se citou antes, comentáronse moitos dos autores, pero estaba o máis avanzado do pensamento, das procuras estéticas, foi realmente
un almeiro, non? Retomando esa idea, pero excepcional, que nos fai cuestionar a idea tamén de periferia, non? Hai poucos lugares onde se daba ese niño de creatividade. Entón, eu penso que Francisco Miguel representou un papel fundamental nos dous ámbitos que non estaban, digamos, esgazados nin a diferente altura. Formaban parte, creo eu, desa mesma polinización, dese mesmo almeiro, o que era a cultura de Alfar, onde coincidiu, dende logo, con Luís Suizi, dun xeito penso que eran moi como irmáns, non? Habería que afondar nesa relación, pero dende logo é significativo cando vemos nos diarios de Sira como unha das últimas visitas que ela fai nunha casa coruñesa cando asasinan a Luís Suizi e entra e está ali coa nai e coa compañera, coa muller Aurora Carreras, que despois fuxirá a Estados Unidos. A descripción que fai dese velorio que ademais anticipa, claro, é unha especie de agoiro, non? Do que vai vivir ela en poucos días, Sira Alonso, en carne de Francisco Miguel, pero é moi significativo, non? Esa cercanía, dende logo, o convivio que tiveron formando parte de Alfar, pero que comparten a creación do primeiro cineclub que se dá, eu creo que o primeiro en Galicia, pero tampouco é cuestión de competir niso, é dicir, é un cineclub que arrinca en Coruña, onde en Serminal, por exemplo, o espazo Serminal é algo para que cito algo excepcional para que nos decatemos de que cultura estamos a falar, non? E de que conexión hai cambiar as formas, cambiar a estética, cambiar a vida, non? Está sempre moi entrelazado, non? Como as hélices dun ADN, non? En Serminal celebranse bodas laicas, casamentos laicos. O xeito de celebralo é asistindo a unha conferencia. En primeira fila está a parella que se vai casar e o acto consiste nunha conferencia normalmente sobre a igualdade de xéneros, non? E os respetos, aos dereitos, digamos tamén un novo xeito de vida, de familia, de relación, non? De conexións. E un dos preferidos, digamos, para casar a xente é Luís Suizi, non? Un dos que vai falar ali. Luís Suizi, cando asesinan, ten 40 anos, é máis ou menos da mesma idade que Francisco Miguel. Mas tamén nese grupo está Juan González del Valle, do que se falou, que morre atormentado, asesinado gaseado en Mauthausen, non? Chega a estar no castelo de Gusten, nese sitio, nese inferno, non? Mesmo imos percorrendo ese grupo que se reunía arredor da peña, vemos o destino, non? Que compartiron digamos, ser desposuídos de todo, porque realmente niso consistiu esa historia. A excepción non foi a República, ou anomalía, ás veces se di, bueno, que foi un período, utilizas esa palabra mesmo de xeito neutro, non? Foi un período anómalo ou unha excepción. Non, a excepción, por máis que dure, é o réxime totalitario, autoritario, que destruiu e desposuiu non só a esta xente persoalmente de todo, mas tamén desposuiu a toda a xente que vivía nese tempo e as xeracións tamén do futuro. Por que é tan importante a memoria? A memoria é importante polo pasado, mas tamén é moi importante polo futuro, non? Vivimos un tempo en que coa aceleración
estamos asistindo á desaparición do futuro, no sentido de poder pensar, non a onde imos. É dicir, é unha idea que hai un libro que coido moi interesante que se titula O bo antepasado, de Roman Kratnik, no que fala justamente da desaparición do futuro, do que está a pasar, non? Que é como tamén unha subtracción, non? Con esa impaciencia, o capitalismo impaciente, esa depredación acelerada, non? Parte tamén do botín é o tempo, non? A imposibilidade de poder pensar no futuro. Por iso a memoria é tan importante, justamente para o futuro. Vou un pouco, sabes? Sí, eu creo que xa me contestaches a seguinte pregunta que tiña, e a terceira tamén, e eu che preguntara o teu desexo a hora de escribir novelas como os libros Arden Mal ou o Lápis do Carpinteiro, que era o que había detrás delas, o que supón ou que aporta esa presenza do elemento memorial, que creo que están ben máis que contestadas. Pero ahora, como te centraches neste grupo de persoas tan absolutamente fascinantes, pois quería que me falaras pois tamén da cultura e de como ou por que os totalitarismos é o primeiro que atacan e con máis saña nun momento determinado. A propia figura de Francisco Miguel, ese corpo absolutamente magoado, coas mans cortadas, é un claro exemplo diso, ou a queima de libros, dos libros Arden Mal. Porque os totalitarismos, ali onde primeiro van a trabar e a facer máis dano e con máis saña é na cultura. Sí, é terra, efectivamente, cando falamos de terra arrasada, non? Compre falar, desde logo, das perdas de vidas, pero a obsesión do totalitarismo, precisamente o control das mentes. Falamos, dende logo, falamos do control do poder, das institucións, o control da forza, do poder armado, o primeiro obxectivo do golpe. Compre lembrar, falando destas cousas, tamén de como era esa sociedade, que justamente dos primeiros en ser executados, asasinados, foron os altos xefes militares en Galicia. Concretamente, a mes, Sira tamén se refire ao general Caridad Pita, en algún momento fala del, un general republicano, mas tamén o outro alto militar, penso que era Caridad Pita, era gobernador militar, e estaba o general Salcedo, que era, penso que nese intre superior de Caridad Pita. En todo caso, eran os dous grandes xefes militares, é dicir, para destas ruindades históricas, digamos, sin nome, que non tenen nome destes actos de absoluto deshonor e de desvergoñados, son acusados de traición. Estes, como moitos outros militares leais á República, é dicir, que cumpriron co seu deber, e son executados ao mesmo tempo, creo que o mesmo día en Ferrol, tamén nese outono, no outono de 1937, e un morre berrando, porque Salcedo era unha persoa conservadora, mas cumpriu co seu deber, mantivo o tipo, porque é terrible entre as cousas que pasaron, toda esa compra-venda de almas, como esa expropiación mesmo, desposesión da alma, de como a persoa se dispuso unha tesitura de se queres seguir vivindo ti e a túa familia, ponte tal uniforme, di tal, pronúnciate de tal xeito, renega públicamente, o que chamaban el yo pecador, ademais, había un texto que circulaba por aí, para estas cousas, porque ás veces o acto tiña que ser, ás veces non, tiña que ter unha dimensión pública, entón, iso é dos temas máis,
dos asuntos que a mí me resultan máis estarrecedor, non? Dende logo, a eliminación física, xa non, o terror máis aló do terror está claro, pero, digamos, esa violencia de arrincar, non? De estirpar a alma, non? A xente que se practicou moitísimo, non? Entón, por que a cultura especialmente? Pois justamente porque realmente a obsesión totalitaria é que non abonda con que teñas ese poder coercitivo, non? De impoñerse. Eu son o que teño a arma, dende logo é fundamental, claro, na conquista do poder, pero hai aí dous conceptos que son interesantes. Eu creo que un é o da hegemonía de Gramsci, non? Que ele elabora no cárcere, estando encarcelado por Mussolini, e o que agora se utiliza máis, que a guerra cultural. A hegemonía por parte de Gramsci era un proceso, porque é como unha apropiación, a guerra cultural é unha apropiación, e mesmo utilizan tamén como dende, digamos, os totalitarismos os en alza, non? A descivilización, o proceso de descivilización en marcha, non? Digamos que a guerra cultural é un xeito de terror semántico que non se, ainda que eles o comparan co proceso de hegemonía, non ten que ver co que definía Gramsci, non? Senón que a hegemonía sería justamente, digamos, un proceso laborioso de toma de conciencia, de coñecemento cultural, de espallamento da cultura, de participación, de crear lugares emancipados, non? Eso non de xeito, digamos, establecendo un dominio sobre as mentes, senón compartindo, chegando á idea de compartir, digamos, proxectos de convivencia, non? Proxectos de coñecementos e a riqueza cultural, non? En cambio, tal como se plantea hoxe en día, está máis en boga o da guerra cultural, non? A guerra cultural asociada ao imperativo, ao dominio, non? Ao control das conciencias. E é parte, eu penso que o fundamental, saben que o dominio, para que sexa alongado do tempo, para que sexa especialmente, digamos, duradoiro, sempre mesmo con esa pretensión de eternizarse, non? No poder, pois pasa, a parte de controlar as institucións, de mesmo, dende logo, controlalas desfacendo a diversidade, a pluralidade, a legalidade mesmo, subvertindo a legalidade, non? Desas institucións democráticas, participativas, anulando os espazos que pode haber de educación e participación democrática. Pero non abonda, sempre está ese objetivo último de controlar as mentes, mesmo esa dialéctica que no franquismo se utilizou de desafectos, afectos e desafectos, non? Que un termo afecto e desafecto ten que ver coa simpatía, co sentimento persoal, coa soberanía persoal, non? Entón, convértese nun elemento, digamos, público, nun elemento de dominio, non? Detrás diso está, desde logo, a dialéctica do amigo e inimigo, non? Vemos como hoxe son procesos que están claramente marcando, non? O noso tempo, esa dinámica, non? Poderíamos de forma suave chamarlle lei de especies picantes, de que cada vez, digamos, o xeito de denominar o adversario cada vez é máis agresivo, non?
lle hai que botar máis picante o que ose a barbaridade que digas ose, pois mañán, para que teña unha repercusión mediática, tes que botarlle moitísimo máis pimentón, moitísimo máis, non? Ingrediente, pero xa despois a efectos reais todo ese proceso de brutalismo, digamos, vaise convertir no que poderíamos chamar, vimos, antes falábamos do polen, da polinización, digamos, a atmosfera contraria sería esta especie de DDT, non? Que domina esta época Mayday, podemos decir, esta época de emerxencia, non? En tantas cousas. E o DDT podemos traducilo, non? De despotismo, de depredación, de terror semántico. E o terror semántico xoga un papel decisivo nos totalitarismos, non? Desde logo, vaise traducir, anticipa o terror semántico, anticipa o que vai ser o terror máis aló do terror, non? Anticipa esa estampa que vemos en Goya, nos cadernos de Inquisición, onde está ese reo que sufriu tormento, que está realmente xa máis aló que aquí, non? E o pé que lle pon Goya, non? Nesa estampa di por mover la lengua de outro modo, non? A pena, o castigo, non? Vai dado por mover a lengua de outro modo. Entón, o que digamos que a mí pareceme fundamental para os totalitarismos, si, a conquista de institucións, a conquista de espazos de decisión, a conquista do poder económico, mas para completar realmente, para que falemos de totalitarismo, non están, digamos, non hai satisfacción dabondo até apropiarse das mentes, apropiarse da última alma, non? Podemos poner un caso de totalitarismo como o de Stalin, non? Cando, e falando dun poeta, dun poema, simplemente por un poema, o de Mandelstam, no que un poema moi breve, Mandelstam é moi considerado, ten moito prestixio no mundo cultural, mesmo o propio Stalin ten dito que pregunta, non? Parece que é moi bo poeta e todo iso, pero cando escribe, non? Un poema que ven decir vivimos sen poder tocar o chan do noso país, sen poder falar máis aló de 10 metros. Comeza así ese poema, e ese poema vai lle costar a vida, non? Finalmente morre camiño dun campo de concentración, de exterminio. Ben, esa historia repítese, vivímola aquí, pois, dun xeito, como sabemos, moi masivo, non? Vale, xa para rematar a última, logo na mesa redonda igual podemos seguir falando. Quería que me comentaras brevemente o papel da literatura, como a literatura serve de complemento da realidade, é dicir, despois de ler os diarios de Sira, que ves unha escrita do momento absolutamente pegada á pel dos protagonistas, como anos despois, décadas despois, pois a escrita de libros como os teus pode completar, digamos, ese puzzle da historia, o que nos pode achegar a literatura en relación ao realmente vivido. Ben, a memoria é, sobre todo, o que poderíamos chamar memoria fértil, non? A memoria non é un depósito estanco aí, senón é algo moi vivo, sabemos que cando se produce a perda de memorias, esa intencionadamente, non? Que é difícil, ou porque se produce por causas de saúde, realmente é unha sensación de perda diso, da propia soberanía, non? Do propio ser, pero coido que unha compañeira extraordinaria da memoria
desa memoria activa, desa memoria creativa, digamos, é a imaginación. Normalmente, ás veces, preséntase como mundos, como unha especie de escisión entre o que sería o mundo creativo e a imaginación, a memoria que respondería a unha visión, digamos, estricta do que sería os datos ou aquilo que resulta dunha procura arqueolóxica ou documental. Eu penso que pola contra, que a imaginación, que a realidade necesita da imaginación. Digamos que o xeito de salvar a realidade é por medio da imaginación. Entón, é esa ferramenta que nos permite ir máis alá, un punto máis alá, que nos permite desvelar zonas que están escuras, mesmo tamén, digamos, descolonizar un xeito de descolonizar a mirada é por medio da imaginación, porque ás veces vivimos, dase un proceso, por exemplo, tanto podemos aplicalo á bioloxía, á ecoloxía e tamén á vida social, iso que os biólogos denominan estándares base cambiantes, o que ven ser que cando se produce unha extinción dunha especie ou unha gran desaparición de seres ou de plantas ou de paisaxe como era nun espazo, chega un intre en que esa ausencia, non hai conciencia desa ausencia. É dicir, que consideramos que a realidade é iso que estamos a ver agora. Todo que os vagalumes que desapareceron xa non forman parte desa existencia. En cambio, a imaginación, digamos, ten esa condición, poderíamos dicir, de desextinción, e a creación e a literatura. Eu penso que antes, igual que falábamos de Almeiros, todo o que podemos dicir de Francisco Miguel, o que queda da súa obra é parte dun almeiro, a gran confrontación que atravesa a historia é entre a excitación creativa, do que estamos a falar cando falamos desta xeración, e de Alfar, e de Serminal, e dos Ateneos libertarios, hai esa, mesmo das procuras sociais, e dos avances sociais, dase esta, digamos, a pulsión do desexo é unha excitación creativa. Pola contra, o que trata de desfacer iso, de tiralo abaixo, de frealo, eses procesos que comentábamos antes de civilización, é unha excitación destructiva. A palabra e o xosete, parte fundamental, a especie máis afectada é a palabra, sempre. Que ocorre cas palabras? O que sucede cas palabras? E cando digo palabras, tamén falo, por suposto, de todo o que suxiren as imaxes, de todo o que acobillan as creacións en xeral. A obra de arte é iso dos que habitan a adversidade, o contrapunto é o lugar emancipado. Entón, o que estamos a vivir hoxe, penso que claramente estamos vendo, mesmo televisado, digamos, é a confrontación entre unha excitación creativa e a excitación destructiva. Cando se di un innombrable, o seu lema é perfora, baby, perfora, dry, baby, dry, para sacar o petróleo. Realmente, cando todo o que caracteriza, digamos, ese proceso de civilización é unha suma de negacionismos. E o contrapunto, claro, todo vai
non é casual que, como fixo Trump onte, que fale de que o cambio climático é unha gran estafa. Non é nada casual, porque, claro, é unha realmente que hai que preguntarse que é o que está en xogo detrás diso. Evidentemente que os datos e o coñecemento científico está aí, pero o que se trata, a intención sempre é o medo, non? Crear un medo. Neste caso, o medo que poden sentir moitas persoas a perder, non? Se as consecuencias do que se fala, se hai que dar un decrecemento, se hai que tal. Por iso tamén, dende a excitación creativa, dende a memoria de Francisco Miguel, de todos estes almeiros, hai que decir que a alternativa a esa depredación, a ese despotismo, é unha nova abundancia. Non é a perda, é unha nova abundancia de un mundo máis creativo, máis igualitario, un mundo donde haxa tamén, por que non decirlo, máis risa, máis riso, máis humor, porque fundamentalmente todos estes procesos totalitarios son, no fondo, eu creo que unha conspiración contra o humor, un xeito de destruir, de que non poidamos gozar da vida, é unha conspiración contra o humor. Entón, decía Darío Fo, preguntábanlle xa cando se apuntaba con Berlusconi e todo iso, este proceso de civilización en Italia, e preguntábanlle, pero que imos facer cando había os primeiros ataques contra a migración e todo iso? Entón, Darío Fo, ese gran comediante, escritor, dixo el, eu penso que temos que rirnos máis. Entón pasou un ano e volveu ao mesmo teatro en Turín, creo que era, levantou a persoa que lle preguntara pero que facemos, Darío? Entón, outra vez interviu o mesmo interlocutor co rostro un pouco máis triste e dixo, pero Darío, que facemos? Eu levo rindo todo o ano e isto vai a peor. Entón, vai Darío Fo e di, pois, compañeiro, temos que rirnos máis ainda. Gracias. Bueno, fantástico, Manolo. Moitas grazas. Bueno, paramos simplemente 5 minutiños para colocar as cadeiras para Rosario Sarmiento e Carmela Galego e seguimos un pouco coa mesa redonda e co que nos van a contar elas tamén. Fantástico, Manolo. Sempre un placer escoitarte. Cando falabas aí... Pero isto dá pa moito, Sí, bueno, falabas da violencia do humor tras do ceo e xa me estabas tirando do aire, pero bueno. Bueno, ahora se nos ponen aí as cadeiras para eso. Aí me poño eu. Póñame me digades. Non se parece ali na esquina. Póñame na esquina. No, aquí xa, que se me para un pouco. Ótimo. Bueno, eso está ben. Espera, que avisamos isto aí. Mira, falo eu primeiro. Ai, disculpame, que tivo que marchar con el. Lo que necesitaba era agua. Si me das un poquinho de agua, te agradezco. Sí, gracias.
Sí, sí, eu sento aquí, se non te importa. Porque entendo que nos falaremos primeiro, Sí, o máis no, rápido en posible. principio non empezaba a falar, Vale, a non ser que me pregunten algo así. esto paso Fala de vos. así, non? Sí, vale. Sí, quería un Pero pouco que de falta agua. Carmela. Boca destas. Xa collo esta, sí. Queres agua? Carmela? Carmela? Ah, foi. Sí, a ver se podemos. Comezo eu para ir o máis rápido Sí, posible. sí, claro. Se vos parece despois que siga Carmela. Sí, comeza ti, sí. Pois si queres, Carmela, pasas para aquí, porque tes unha presentación tamén. Pero eu paso a Bueno, pois imos a continuar. Falaba ao principio de dous carreiros polo que nos íamos a mover constantemente, un o da arte, o da creación artística de Francisco Miguel, e outro a memoria, a recuperación da súa persoa, non? Entón, bueno, acompáñanos hoxe tamén Rosario Sarmiento, que é compañeira na sección de creación e artes visuais no Consello da Cultura, pero, bueno, é de sobra coñecida por todos vós como xestora cultural, comisaria de exposicións, e ten un amplísimo coñecemento do mundo artístico, e especialmente tamén, pois, bueno, por onde ela vive, traballa habitualmente, que na Coruña, non? Entón, bueno, pois tamén falando con ela nos parecía moi atinado a ampliar o foco de Francisco Miguel e falar moi brevemente, polo menos nomear ou citar a outros creadores e creadoras, que tamén houve mulleres que viron pois cercenada a súa traxectoria e a súa creatividade pola barbarie que supuso a sublevación do 36. Entón, bueno, voulle pasar a palabra a Rosario para que nos fale tamén dese outro grupo de creadores e creadoras. Bueno, moitas grazas, Ramón. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer a invitación, non solamente ao Consello e, bueno, a sección da que formamos parte de Artes Visuais, sino tamén a Ramón para incluirme nesta mesa redonda. Efectivamente, eu vou intentar, bueno, ser o máis rápida posible, porque creo que vamos escasos de tempo, facer un percorrido moi rápido por outros artistas galegos que, desgraciadamente, sufriron tamén a represión, a morte, como no caso de Francisco Miguel, e moitos deles, a maioría deles, un exilio moi duro e moi tremendo, que, de alguna maneira, ese exilio é, evidentemente, produto desa guerra civil, dese enfrentamento, dese golpe de Estado contra a legalidade republicana, que vai abortar o desenvolvemento de toda unha xeración de artistas en Galicia que, a meu modo de ver, van a exemplificar a modernidade da creación plástica nas primeiras décadas do século XX. O vivido en ese golpe de Estado, a tremenda experiencia, evidentemente, de guerra, co todo a carga de represión, de terror e de morte que levou implícita, van a ser claves para o posicionamento e tamén a denuncia que moitos destes artistas van facer a través das súas obras. Pero tamén para as tremendas consecuencias de morte, de cadea, de exilio, que para a maioría deles van a sufrir. Foi, sen dúbida, unha xeración da que forma parte, sin lugar a dúbida, Francisco Miguel, perdida de grandes creadores, non solamente artistas plásticos, senón persoas que tiñan, ao meu modo de ver, a capacidade de contribuir a facer un país moito máis avanzado e libre do que, bueno, despois tivemos que reconstruir despois de 40 anos de dictadura.
Ben, algúns destes creadores morreron ao comezo da guerra por defender ou, por alguna maneira, conectar con esa legalidade republicana. O caso de Francisco Miguel, de Camilo Díaz Baliño ou de Luis Luizi, do que se falou aquí. Outros sufriron a experiencia dos campos de internamento, como é o caso de Uxío Souto, a cadea, como é o caso de Mario Fernández Granel, e os máis deles tiveron que escapar, evidentemente, para salvar a vida, non? Cara a un exilio que foi fundamentalmente cara a América. Aquí a lista é moi amplia, podemos falar de Castelao, de Arturo Souto, Federico Rivas, Luis Seoane, por suposto, Leopoldo Nóvoa, Maruja Mayo, Eugenio Fernández Granel, Elena Olmos, unha artista pouco coñecida, pero, bueno, da que falarei despois, Ángel Botello, José Suárez, Carlos Velos, decir, a lista é moi amplia. Bien. Entre os que foron víctimas directas da represión e a violencia do sublevado, bueno, pois evidentemente o primeiro do que temos que falar é de Francisco Miguel, que, bueno, xa se falou moi ampliamente, sabemos que finalmente pois vai ser asesinado en setembro de 1936 e, bueno, pois recuperouse gracias a todo o traballo de memoria histórica os seus restos e o luns se fará unha ceremonia de recoñecemento e de soterramento dos seus restos. Outro artista que creo que ademais estamos no lugar adecuado porque el traballou neste mesmo edificio, tamén estivo preso neste edificio, foi Camilo Díaz Baliño. Esta imaxe de Francisco Miguel que vimos antes. Ben, Camilo Díaz Baliño foi pintor, ilustrador, escenógrafo e foi tamén un gran intelectual. Se formou na Escola de Artes e Oficios da Coruña, traballa en Madrid, pero despois vaise trasladar aquí a Santiago, onde exercerá como director artístico do Concello de aquí de Compostela desde 1924 hasta que en 1936 é asesinado. El vai a aportar unha visión galeguista que de alguna maneira vai a mergullarse na historia e nas tradicións populares. Esta é unha obra moi interesante dele. Foi, ademais, tamén impresor. Tuvo, por suposto, todos estes artistas van a tener unha vinculación tamén política, de militantes. No seu caso, fixo os cartéis tamén para o Estatuto de Autonomía. E Camilo vai ser detido ao comezo da Guerra Civil. Vai ser detido xusto a finais do xullo de 1936. E vai ser levado á prisión que, se non teño mal o dato, foron os baixos deste mesmo Palacio de Raxoi. Ali, nese mes medio que el está nesa cárcere, vai a facer estes dibuxos que son dos seus compañeiros de celda, esa xente que está con el ante un futuro absolutamente incierto que definitivamente os vai levar á morte. Estes dibuxos despois ahora forman parte do legado de Díaz Pardo na Cidade da Cultura e esos textos foron despois engadidos polo seu fillo, por Isaac. O seu fillo Isaac, que con 15 anos, esta é unha foto xa posterior a ele, do ano 43, cando está a piques, ainda non se casara ca súa muller, con menina, con 15 anos vai a ser xa militante das Xuventudes Socialistas Unificadas de Galicia e vai a participar, traballando no obradoiro do seu pai, deseñando varios carteles para a campaña do Estatuto de Autonomía. E estes son algunos dos cartéis que el vai a deseñar. Ben, cando se inicia, cando o seu pai é asesinado, é paseado, el ten que escapar ca súa familia, ca súa nai, máis coa súa irmán, e escapar a Coruña, onde vai a ser agochado en casa de seu tío Indalecio, que era un home de dereitas, e ali pasará 6, 7, 8 meses, hasta que finalmente no ano 37, cando xa as cousas parecían que estaban un pouco máis tranquilas, el pode volver a traballar. Ben, 10 anos despois desos dibuxos que Camilo fai en ese último mes da súa vida, Isaac fará esta obra, pintar esta obra, que
casi ao final do que foi a súa trayectoria como artista plástico, que son os afogados. Bueno, isto é el toma un tema de un suceso que hai en Sada, de unos pescadores que afogan. Isto está feito con unha estrutura moi clásica, de alguna maneira ese corpo e esa camisa branca dese afogado que está no centro pode recordarnos perfectamente a Goya, os fusilamentos do 3 de maio, pero quizá o máis interesante que vemos en esa homenaxe que fai Isaac son as frentes tanto dese mariñeiro que está no chan como o mariñeiro que está levado en andas, que, se os fixades, tienen un tiro na frente. É dicir, é esa homenaxe ao seu pai morto. É dicir, Isaac escribirá ademais un texto moi fermoso sobre esa homenaxe que lle fai aquí, pero estamos falando do ano 46, absolutamente plena posguerra e plena, digamos, momentos máis álxidos da dictadura, en lo que evidentemente non podía colocar outro título que isto. Ben, Luis Uici, do que falou antes Manolo, será tamén outro outro asesinado, igual que Camilo, igual que Francisco Miguel, ao inicio da guerra. Luis Uici foi sastre, pintor, debuxante, grabador. El era fillo dun farmacéutico galego e de nai asturiana, pero vai instalarse na Coruña en 1920. El era, ademais, militante de izquierda republicana, e foi presidente de Atlán, o grupo de artistas das artes novas, e perteneceu, como tamén comentou Manolo, ao Centro de Estudios Sociais de Germinal. Foi redactor de Nordeste, traballou tamén xunto con Francisco Miguel en Alfar, en Vida, e colaborou tamén en Galicia, en Luz, e no diario Ourensán La Zarpa. Ben, en 1936, representando a izquierda republicana, defensa nun mitin coñecido que hubo en defensa do Estatuto de Autonomía no Teatro Rosalía de Castro da Coruña, el vai a representar a Izquierda Unida. É detido polas tropas sublevadas ao comezo da guerra e fusilado e paseado, e o seu corpo apareceu tempo despois na Pastoriza. A súa viuda, evidentemente, tuvo que fuxir, como outras mulleres, ese é outro tema de que teríamos que falar longo e perdido, non solamente de Sira, sino de todas estas mulleres que estuviron ao lado e que foron protagonistas en algunos casos deste exilio, desta tortura e desta morte dos seus compañeiros, tuvo que huir a Estados Unidos. Ben, entre os artistas galegos tamén que sufriron os campos de internamento, por chamarles de alguna maneira franceses, está Uxío Souto. Uxío Souto, que naceu en Cuntis, despois morreu no exilio en México, vai formarse na Escola de Belas Artes de Madrid, foi profesor primeiro en Mieres, en Asturias, e despois, co inicio da guerra, vai a marchar á zona republicana e vai a traballar en Barcelona, en Igualada. Unha vez que remata a guerra, el vai fuxir. Estas son dos fotografías que eu truxen dos campos non son campos de concentración, pero campos de internamento. Este Argelès-sur-Mer, ese é o campo máis grande que hubo en Francia, chegou a ter 500.000 refuxiados españois. Uxío Souto estivo ali, como moitos outros, como fotógrafos como Centelles, como moitos artistas, como moitos escritores e intelectuais. El tuvo a sorte de poder fuxir deste campo e marchar a México exiliado. Ben, en México vai facer un pouco como memoria de todo o que el viviu e viu nesos campos, estos dibuxos, campo de concentración en Francia, noite do campo de concentración, esta outra, e esta que se refere un pouco a esa saída masiva de españois cara ao exilio en finais de 1939. Ben, outro artista que sufriu tamén a represión, pero no seu caso a cadea,
foi Mario Fernández Granel. Mario Fernández Granel, irmán de Eugenio Fernández Granel, pero quizá moito menos coñecido. Esa fotografía trouxen porque, bueno, ele é o personaxe que está aí no medio, creo que unha desas persoas era a súa novia, a súa compañera nese momento. Esta foto está feita, creo que no Campo da Rata, cerca, perto do Campo da Rata, o día que liberado do cárcele, porque ele é condenado a morte, despois esa condena, bueno, pues permútase por unha cadena perpetua e finalmente pode salir da cárcere. El tamén traballaba no ámbito do surrealismo, era militante como o seu hermano Eugenio do PON, do Partido Obreiro Unificado Marxista, e unha vez que sae do cárcere vai intentar traballar un pouco como muralista, cartelista e escenógrafo, pero despois va a marchar a Venezuela. É interesante porque, como no caso de Camilo, estes son unos dibuxiños, unas acuarelas que fai, non sei se se ve aí, se ve a data, dos anos 36, que el vai a facer no cárcere. Son un pouco alonxadas de lo que el fará despois xa un estilo surrealista moito máis definido, que será isto, vivencias de unha guerra civil. Isto está feito en 1977, xa levando casi 20 anos vivindo en Venezuela, é a primeira exposición que el vai facer ali como artista plástico, pero se o fixades, sigue presente e moi vivo ese recordo da guerra, ese recordo da cadea e ese recordo do que viviu. Ele aquí o traduce, evidentemente, a esa linguaxe plenamente surrealista, desos fondos planos, os cores tamén planos, pero a memoria sigue latente, o recordo, o que eu un pouco comentaba, esa xeración que vai a estar cercenada, perdida, e realmente, se utilizamos unha palabra un pouco brutal, absolutamente machacada polo que foi isto. Ben, se pasamos a un repaso rápido entre esos creadores que van marchar ao exilio, que obligan a fuxir, que a guerra os obliga a fuxir, eu creo que o primeiro destos, sin dúbida, é Castelao. Castelao xa sabemos que foi elexido diputado nas elecciones de febreiro de 1936 e vai a participar tamén activamente na campaña pola aprobación do Estatuto de Galicia, e o golpe de Estado, o inicio da guerra, o vai a sorprendelo en Madrid e vai a ser evacuado, como con outros artistas plásticos e intelectuales, escritores, como foi o caso despois de Machado, a Valencia. El vai a publicar ali, en 1937, os álbumes Galicia Mártir e Atila en Galicia, que completará co álbum Milicianos, que se edita xa en 1938 en Nova York. En esta triloxía, vamos a ver rapidamente, el vai a facer de unha maneira expresa a súa postura en defensa da República, evidentemente, e vai a denunciar a represión, a dor e a morte que está sufrindo. Aquí está Galicia Marte, onde se inclúe este dibuixo de a derradeira lección do mestre, o non enterran cadáveres, enterran semente. Atila en Galicia, eu puxen aí esa unión, esa relación con Goya, tanto neste caso como os caprichos, como despois veremos neste, como os desastres de la guerra, con Castigo Menor. Aquí é Volaverún, pero, bueno, esa imaxe, é dicir, aquí hai unha influencia moi intensa. E despois xa en Milicianos, que é este último álbum que publica en 1938, utiliza quizá unha linguaxe, eu penso que un pouco máis moderna, un linguaxe expresionista, pero buscando exactamente igual esa mesma carga de contar o que sufriu, de contar todo o que foi esa tremenda represión en Galicia. Ben, Federico Rivas. Federico Rivas é outro dos grandes creadores plásticos, tampouco moi coñecido, que vai a exiliarse a América. El, en un primer momento, en 1908, pasa como a Luis Seoane, hai un pouco ese ir e venir, vai a traballar allí en Buenos Aires, ali vai empezar a súa trayectoria como ilustrador e dibuixante, e colaborará en periódicos como Papel, Tinta, Última Hora. Despois vai a trasladarse tamén a París,
e logo regresa a España colaborando en publicaciones moi importantes, Blanco e Negro, Faro de Vigo e O Pobo Galego. En 1916, quizá por lo que, de alguna maneira coñecemos todos a Federico Rivas, vai a gañar un concurso publicitario para o xabón Eno de Pravia, para os laboratorios GAL. Ele vai ser o gran dibuixante de todas esas mulleres con ese punto modernista, que despois haberá artistas como no caso de Lolita Díaz Baliño que beberán un pouco desas fontes. Ele é un home republicano, de ideoloxía republicana, entón, co inicio da guerra, digamos que se autoexilia de novo a Buenos Aires. Alí vai a chegar en novembro de 1936, vai a dirixir unha revista, pero logo, en finales del 49, volve de novo a España e xa falece en Madrid. Pero eu quería mostraros estes dibuxos moi interesantes que, por certo, están na colección permanente agora do Museo de Pontevedra. E, Ángel Stilbe, directora do museo, comenta desta serie de dibuxos e de como vai a facelos Federico Rivas. Dice, Federico Rivas pasaba os veráns en Bueu, onde se relacionaba con diversos persoeiros do momento como Maruja Mallo, e onde quedou afincado desde que comeza a Guerra Civil ata o mes de outubro que logra exiliarse a Argentina. Neses meses en Bueu, el vive de primeira man a represión e a reflite nun álbum fantástico que é moi semellante na súa concepción cos álbumes de Castelao, sobre todo de Galicia Mártir. O que é interesante, estes son todos estes dibuxos que el fai, en ese momento, en esa casi zona cero que era Bueu, sabemos que hai Maruja Mallo, fuxida de Madrid, estaba co seu compañero López Mesquita, é detido, e Maruja Mallo tamén nese verán en Bueu, antes de que ela poda marchar a Vigo, agocharse en casa de unos familiares e finalmente poder marchar en febreiro do 37 a Buenos Aires, Argentina, vai a dibuxar, non trouxe a foto, pero sería interesante, ese famoso álbum Galicia, con unas referencias de mariñeiros, de barcos, é dicir, de elementos que ela vai a ver ali tamén nese porto de Bueu, nesa zona de Bueu, que logo reutilizará e utilizará moitas veces en todo o traballo que ela despois desenvolverá como pintora en Argentina. Outro artista é Arturo Souto, que tamén vai a marchar ao exilio ao México, el vai a traballar de unha maneira moi importante con toda unha serie de diarios e publicaciones de propaganda republicana, facendo cartéis, facendo ilustracións para revistas como Mono Azul, Nova Cultura, Hora de España, pero eu creo que un pouco ese elemento referencial e importante del son estes dibuxos da guerra, que vai a publicalos en Valencia en 1937. Son unha serie de gravados nos que, evidentemente, volve a aludir, como no caso de Castelao, volve a aludir a morte, a represión sobre a población civil. É unha representación moi cruda da violencia, el traballa con esos trazos incisivos, hai unha gran abundancia de sombras para dar ese tono, decir, sombrío, terrible, dramático e, evidentemente, expresionista. Aquí hai alguno máis. Son moi tremendos, moi duros. E nos dan paso a este outro artista que o coruñés, nacido en Buenos Aires, pero, afincado na cidade da Coruña, na que despois vai falecer xa de volta do seu exilio en 1979. Luís Seoane vai a participar, como moitos de todos estes artistas, tamén activamente na campaña para conseguir a aprobación do Estatuto de Autonomía. Co inicio da guerra, tras o golpe de Estado, Luís Seoane é amenazado de morte absolutamente polos sublevados e ten que agocharse para salvar a vida. El tamén logra, afortunadamente, fuxir a Lisboa, onde embarca cara a Buenos Aires en setembro de 1936. Buenos Aires será o lugar onde el chegue, despois chegará a súa dona Maruja, el vivirá ali, desenvolverá unha importantísima labor, non solamente como artista plástico, sino como editor, diseñador, etc. Pero esta é unha das primeiras obras
que el vai a facer casi recén chegado a Bos Aires. É un pequeno libriño que se chama 13 estampas da traición. Está realizado a comezos dese exilio e aquí el conta nesos dibuxos todo o pesadelo, o desacordo e a morte que están presentes, aínda moi vivos no que el viviu e na súa cabeza. Quero facer aí fixarvos en esa estampa do mestre morto con esa cruz que sigue aí presidindo ese asesinato, que era un pouco que falaba tamén antes Manolo, da inteligencia, do saber e de alguna maneira do que era o futuro. Ben, Manuel Colmeiro, que outro dos protagonistas tamén do movimento renovador, desa xeración que queda perdida tamén pola guerra, e outros vai a facer estos dibuxiños que el vai a titular Terror en Galicia, que el describe con un trazo moi rápido, casi de apuntamento, o mismo, a destrucción. Neste caso é esa muller que vai a recoller a cabeza do marido, do fillo que fora paseado, os mortos na cuneta, un apuntamento tamén desos que están no pelotón de fusilamento. É dicir, é todo esta tremenda memoria. Estos son os nenos que van a marchar despois ao exilio, que as nais deixan que marchen para poder ir a unha vida mellor. El marcha a Bos Aires en decembro do 36, pero despois tamén en Bos Aires fará algunhas referencias non tan explícitas, pero sí de unha maneira o mellor un pouco máis surrealista, pero esa memoria lle acompañará todavía durante bastantes anos a Colmeiro. Este é Eugenio Fernández Granel. Eugenio Fernández Granel é o irmán de Mario Fernández Granel. Eugenio, que nace na Coruña, vai a desenvolver os inicios de súa trayectoria. Ele empeza sendo non artista plástico, sino músico. Ele estudia no Conservatorio de Madrid. Ali vai establecer relacións tamén con os irmáns Diestes, vai a ter unha relación moi cercana con Cándido Fernández Mazas, que ademais Cándido Fernández Mazas é outro artista moi interesante. Cándido non o truxen aquí, pero iba a ser detido en 1940 en Valencia. A familia consigue que salga da cadea, pero despois, desgraciadamente, morre nun psiquiátrico, porque perde a razón, pero un artista interesantísimo, tamén vinculado ás misións pedagóxicas. Cándido Fernández Mazas é o que lle dá a conocer de primeira man a revista surrealista Minotauro a Eugenio Fernández Granel, que de alguna maneira será o cicate, porque despois será o estilo no que el desenvolverá a súa trayectoria como artista plástico. Ben, el é, como seu irmán, tuvo unha significativa militancia no PON, no Partido Obreiro de Unificación Marxista, que se afilia en 1935, e xa ao final da guerra, el vai a cruzar os Pirineos, vai a ser feito prisionero e confinado en un campo de internamento, creo que non é Argelès, pero noutro dos moitos campos de internamento que houve en Francia, e tamén, afortunadamente, logra escapar. Logra escapar en unha peripecia moi rocambolesca que, falando de información, non de diarios, pero sí información que dan estas mulleres que compartieron a vida destos homes, hai que ler textos escritos por Amparo Segarra, que conta pormenorizadamente como foi ese exilio, esa viaxe terrible de Fernández Granel e máis dela, porque ela estaba casada con un militar republicano, fuxe tamén hacia Francia, é un periplo terrible con un fillo sin comida, sin zapatos, é un episodio terrorífico, e nun tren que fuxen de París hacia el porto de, me parece que é el Havre, para coller o barco a Bos Aires, coñece a Granel, que despois despois dese viaxe, cando chegan a Puerto Rico, divórzase de su marido e casase con Granel. Ben, en esa salida do barco, desde Europa hasta cara a América, é tremenda porque collen uno dos últimos 3 barcos que salen cara a América, os outros 2 barcos son bombardeados e solamente chegan eles
poden chegar en este barco. Ben, despois van primeiro a República Dominicana, despois Guatemala e Puerto Rico. Pero os traía este cadriño que pinta a granel xa cando está, bueno, pues, digamos, afianzados en República Dominicana, que se chama Palabras para Amparo. Está feito en 1946, utiliza aquí un pouco o recurso deste xeroglífico surrealista, pero se fixades, pon amparo, mar, amor e orilla, ¿no? Es decir, todas esas referencias que de alguna maneira activan esa memoria de todo ese viaxe tremendo que, por fin, bueno, pues no seu caso, saiu ben e poderon chegar, bueno, sanos e salvos dentro do que significaba o exilio, porque eles, evidentemente, estos exiliados chegaban a América co posto, es dicir, tiñan que rehacer absolutamente a súa vida desde o comezo. E este é o caso último que os traigo, que é Elena Olmos. Traigo isto porque esta é unha artista, bueno, pouco coñecida, moi pouco coñecida, é dicir, coñecida máis no ámbito da cidade da Coruña, pero que, de alguna maneira, é tamén interesante para ver que esta represión, este dolor que se produciu ca Guerra Civil, bueno, pues se produciu non solamente moitos destes artistas que vimos, que, bueno, de alguna outra maneira tiñan unha militancia de esquerdas, unha militancia de partidos republicanos, sino, en este caso, vamos ver que non era así, ¿no? Porque o seu marido, que, bueno, pues era un tipo republicano, pero de dereitas, ¿no? Bien, esta muller, Elena Olmos, nace no seo de unha familia de alta burguesía coruñesa. Ela é unha muller que se forma, nada menos vai estudiar a Londres, a un internado, estuda tamén en Madrid, e en 1922 participa na Exposición Nacional con dos obras, Retrato de Neneta López e esta La Niña de las Naranjas, que en ese momento é portada de la Esfera, que é unha das revistas moi importantes en Madrid, ¿no? E, además, a crítica dese momento, non solamente na Coruña, sino tamén en Madrid, pues, a pon como unha artista que está realmente bueno, pues, con moito futuro para no seu traballo. Bien. Ela vai, en esos anos anteriores á guerra, ao auxilio, vai a especializarse fundamentalmente nos retratos, sobre todo os retratos de mulleres da burguesía coruñesa, que era, digamos, o círculo no que ela se movía. Esta é Encarnación del Moral Aguado, é unha sanguina moi bonita do ano 34, e este que quizás xa o retrato, bueno, pues de alguna maneira máis coñecido, un cadro que está no Museo de Belas Artes, que é un retrato de Herminia Borrelle. Herminia Borrelle foi un personaxe moi curioso, un personaxe moi peculiar dentro da vida coruñesa, xa nos anos despois do franquismo, hasta os anos 70 que ela falece. Esta muller casou con o fillo de Carlos Gulbenkian, e divorciouse del, e despois, bueno, pues era unha muller que levou unha vida un pouco diferente ou peculiar, digamos, do que era a boa sociedade pensante daqueles anos, no? Fumaba, foi a primeira muller que tuvo carne de conducir, é dicir, foi unha muller realmente moi peculiar. Aquí, Elena fai un retrato moi interesante dela, é dicir, con ese perro, o seu perro chihuahua, pero un pouco con esa expresión de fortaleza, ¿no? E de carácter que seguramente debía de ter Herminia. Bien. Elena Olmos vai a casar o 17 de marzo de 1926 co escritor, xurista e político Leandro Pita Romero, ¿no? Leandro Pita Romero será ministro de Estado de Marina durante a Segunda República e, ademais, foi o primeiro embaixador acreditado ante o Vaticano entre 1935 e 1936. Co triunfo do Frente Popular, en febreiro de 1936, Pita Romero, bueno, pues, deixa o seu traballo na Santa Sede e regresa a Coruña, ¿no? A pesar de ser un hombre de orden, era un hombre republicano moderado, un hombre moi católico, pois católico practicante, ademais, vai a ser acusado de masón e perseguido de unha maneira brutal hasta que el pois, ten que fuxir para non morrer. É dicir, bueno, Pedro Barrieda Maza, que era moi amigo del, isto está escrito nos diarios da emigración, que digamos, lle dá todas as ferramentas, lle dá ao seu chofer un coche para que poda fuxir hasta Tui e despois a Lisboa e logo a América. Ben,
El vai a vivir en Bos Aires, onde chega finalmente, pasa por México, e Elena Olmos consigue salir en 1938 con un salvoconducto cos seus fillos para Argentina. Eles non volveron nunca máis a España, fixeron nos anos 60, este é un retrato que fai Elena xa no 45 do seu marido ali en Bos Aires. É interesantísimo, bueno, Elena vai a ser é a que retoma, digamos, un pouco o traballo como artista plástica e ela que vai mantener a economía familiar, porque ela, a pesar de todo, digamos, a enorme formación que tiña, ten que validar o seu título como abogado, volverse a examinar para ser abogado en Argentina, e eles pasan uns momentos moi duros. Hai, e con isto xa remato, pero, bueno, de alguna maneira estaríamos neste comezo de dolor e de todo o que significou o exilio, a morte desta xeración. Hai unha correspondencia interesantísima que, digamos, as fontes que temos que ir a investigar, que debemos investigar, unha correspondencia interesantísima entre Leandro Pita e José Luis Bugallal, un crítico moi importante na Coruña dos años 50, 60 e 70, tipo que además escribiu de arte moi ben e que coñecía perfectamente todo o que estaba sucedendo, un home liberal, de familia liberal. Hai unha correspondencia interesantísima porque nesas cartas que, entón, claro, non había WhatsApps, non tiñamos correos electrónicos e esta xente enviaba cartas casi continuamente, todos os días. E lle vai contando todas esos terribles experiencias do que era ese exilio, da alegría que tiñan cando recibían cartas, cando recibían libros, cando recibían información do que estaba sucedendo ali. Bueno, nada máis, intentaré o máis rápido posible e, se despois queres facer alguna pregunta, pois encantada de falar con vos. Moitas grazas. Moitas grazas, Rosario. Volvemos a memoria da man de Carmela Galego, que é vicepresidenta da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que ademais da súa gran labor cultural tamén o espazo da memoria está sempre moi presente nas súas actividades. Ademais, Carmela estivo presente xunto a membros da Asociación para a Recuperación de la Memoria Histórica na exhumación dos restos de Francisco Miguel. Entón, penso que testemunha directa do que supón un feito dese tipo e de como, pois, ese traballo magnífico, incalculable para a sociedade, pois é do que nos vai a falar agora tamén Carmela. Moitas grazas ás dúas por estar connosco hoxe. Graciñas, Ramón. Grazas ao Consello da Cultura Galega por favorecer este faladoiro. Tanto Ramón como Manuel Rivas, como Carlos, comentaban antes esas tertulias que eran tan habituais para facer crecer a historia da arte contemporánea, ese quedar no Café La Peña, decidir por onde iban a ir os derroteiros artísticos que moitas veces se facía en colectividade. Precisamente esa colectividade da que ven un poquinho a contextualizar agora mesmo Rosario Sarmiento. Eu estou aquí para poñer a voz dese asociacionismo de base, para poñer a voz de asociacións que traballan concretamente na cidade da Coruña, a cidade onde era Francisco Miguel e Sira Alonso, dos refuxos da memoria, da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, da cal formo agora parte da presidencia colexiada, e, por suposto, tamén da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica, que son os auténticos impulsores de que podamos recuperar coa forza co que se está facendo nestes días a figura de Francisco Miguel. Precisamente, desde a Asociación Cultural Alexandre Bóveda estivemos traballando xa hai case unha década
nun proxecto que se titula Coruña das Mulleres, e precisamente Sira Alonso foi unha das protagonistas deste proxecto noso. Quero ser moi breve, porque sei que vamos algo xustas de tempo. Quero achegar, sobre todo, como foi ese acercamento noso cara a esa figura de Sira Alonso, sobre todo, por suposto, a través dos diarios. E xa que Rosario ven de lembrar estes artistas que traballan nese contexto cronolóxico canda Francisco Miguel, eu quería comezar, xa vos digo, esta pequenísima presentación, tamén con un artista, pero un artista contemporáneo, un artista que segue hoxe en día traballando e que, de feito, vai a vencellarse por medio de un episodio que está recollido nos diarios de Sira Alonso con Alexandre Bóveda e con unha das súas instalacións a que el lle dá o magnífico nome de Mulleres Muro. Aquí vos traio parte desa instalación de Pepe Galán, do artista coruñés, Pepe Galán, que tivo lugar diante do cárcere da Coruña. Vedes aquí unhas botas de militar diante duns pequenos zapatos humildes de muller que quixeron precisamente facer ese traballo de parapeto, de mulleres muro, e desde logo é o traballo que vai facer Sira Alonso e que recolle nos seus diarios, nestes diarios que foron editados a principios do século XXI. Sempre me gusta facer énfasis en que parece que hai un forte impulso, precisamente esa exposición da que antes se comentaba que vai a ter lugar no quiosco Alfonso da Coruña, vai a inaugurarse en xaneiro do ano 2000, como que o século XXI intenta reconciliar a cidadanía coruñesa con ese dolor tan terrible, esa pérdida irreparable dos nosos artistas, da nosa intelectualidade, prácticamente de xeito coetánea, porque, de feito, grazas a esa exposición que en realidade ven desde México, se sabe daqueles diarios que, como moi ben narra Carme Vidal, que é a editora desta edición da Nosa Terra, se coñecían, se falaban, pero non se sabía exactamente de quen era. Gracias a esta exposición se sabe, se lle pon nome, e se recuperan eses manuscritos que están en México, e vai a ser editada, como digo, baixo a traducción de Anxos García Sumai para a Nosa Terra, e vai a ser agora mesmo, nestes días, acaba de saír do prelo, unha reedición, porque está esgotada, que acaba de sacar a editorial Alvarellos. Lanzo esa frase que di Sira Alonso: o que máis glorifica a Galiza é o valor das súas mulleres, recollida esa frase nestes diarios. E aquí este fragmento, que é o que nos titulamos Mulleres Muro, collendo precisamente esa idea de Pepe Galán, un fragmento que o certo é que aparece nos diarios de Sira Alonso, aparece tamén nun diario que se estaba editando durante a época da guerra, desde abril de 1937 até xullo de 1938 en Barcelona, Nova Galiza. Tamén se recolle este episodio e tamén se recolle nunha obra titulada La Galice sous la vote de Franco, que vai a ser editada en París e en Bos Aires, baixo o nome de Jean Fleury, en 1938. O certo é que Jean Fleury existiu, foi un home vencellado á Revolución Francesa, pero obviamente non estaba vivo en 1938. Co cal, hoxe en día hai bastante consenso sobre que esta edición realmente se faga cargo dela Luis Seoane. E o certo é que, como vos digo, é unha narración moi semellante nestes tres volumes dos que vos falaba. Se me permitides, quixen volo traer para que poderades acompañar esa lectura. Acordaron estas mulleres non separarse nin de día nin de noite das portas do cárcere.
antes a morte que deixar saír os homes. Dramática era a garda que formaban aquelas valorosas mulleres que, golpeadas polos gardas, resistían heroicamente. Os soldados sabían que se as metrallaban desearíanse morrer antes de abandonar o seu posto de centinelas. Estas mulleres, que eran as nais, esposas, fillas e irmáns dos prisioneiros, non viron saír os seus durante moitas noites, pois o seu heroísmo conmovía o corazón máis duro. Bueno, sabemos, grazas por exemplo, esta revista que vos falaba que se editaba en Barcelona, que moitas desas mulleres foron represariadas, pero, como vos digo, é de un gran valor esta narración e nos contextualiza precisamente esa loita sen cuartel, que tivo Sira, ese saber que os homes, porque os homes non eran fusilados, non había un xuizo, non eran crimes de guerra, eran asasinados, eran víctimas de desaparición forzosa e elas o sabían, intentaban evitalo ou, cando menos, que houvese unha testemunha que dixera non, esa persoa foi sacada por esta outra persoa. De feito, gracias a iso, guardamos os infames nomes de algunhas desas brigadas criminais. Aquí vos traio outro fragmento para que nos fagamos conta de realmente esa muller muro que foi Sira Alonso. Estamos precisamente nestas asociacións que estamos traballando en torno á memoria histórica agora mesmo con varias persoas investigadoras que vimos de distintos campos, eu veño da historia da arte, de pedagogía, de ciencias políticas. Estamos facendo unha investigación para, sobre todo a nivel local, para detectar exactamente cales eran eses lugares. Por suposto, unha investigación que se nutre de todo o traballo que ven feito de antes. Pero fixadevos neste fragmento no que Sira nos di que bota 7 horas na comisaría. Hoxe sabemos que esa comisaría desas brigadas criminais estaba nunha porta que hoxe está tapiada. Isto non sei se vos decatades, é o Calexón de Agar, na Coruña. Este é o Teatro Rosalía de Castro, sabedes que ali estaba o Goberno Civil, e aquí había unha porta que hoxe está tapiada, que é a comisaría na que estivo Francisco Miguel nun primeiro momento apresado, e ela nos conta que pasou aquí 7 horas ata que se lle fixo de día, aquí apostada, fixádevos, doenme os pés e teño frío. Dan no reloxo do Concello 5 badaladas. Por fin escampa. Flotan lentamente no ceo as nubes. O ceo é intensamente azul. Que pouco me importan os risos de burla que desde o balcón me lanza a Brigada Político-Social. Non solamente Sira vai a ser unha muller muro que realmente intenta facerse perfecto, que de feito o consigue, porque ela, como ben saberedes, moitas das que estades aquí presentes, consigue sacar a Francisco Miguel nun primeiro momento do cárcere, senón que tamén quero reivindicar, aparte do seu papel de muller cuidadora, que me parece que temos que reivindicar ese papel, obviamente tamén o seu papel como escritora, ademais agora, precisamente nesta última edición de Alvarellos está incluído un relato que atopou Conrado Arranz, un investigador filólogo mexicano. Non solamente iso, senón que tamén, hai que falar deses tandes artísticos que antes se comentaban, que estaban formados por esas parellas que ademais tiñan como unha especie de crenza no poder da dinamización social que podía achegar a arte. Nesta cuestión, antes falaba Carlos da importancia de Julio Rodríguez Jordi para ese traballo nas revistas coruñesas dos anos 20. Julio Rodríguez Jordi, polo que soubemos nas últimas investigacións, é desde pequeno veciño de Sira Alonso. Conviven na mesma casa, co cal posiblemente sexa Sira
quen os pon en contacto. Isto o comento para que vexades que realmente o seu papel é primordial, non é un papel moi importante que, por suposto, compre mencionar. Antes vos falaba desa cuestión, dese creer na arte, neso que era a vanguarda, un ir diante en plural que nos foi arrebatado nesta época. Aquí vos traio esta carta que la escribe xa moi poucos días antes de que Francisco Miguel sexa asesinado e que o dirixe ao cuartel da Guardia Civil da Coruña. Aquí tedes abaixo unha imaxe no que hoxe sería a Rúa Médico Rodríguez. Aquí está a daquelas na altura Praza de Touros e este sería ese cuartel da Guardia Civil. E fixadevos que ela nesa carta non sei quen de vostedes ten nas súas mans a vida de Francisco Miguel. A aquel ou aqueles que a teñan, envíolles este cadro. El pode dicirlles o valor do pintor que aínda pode deixar tanta obra á súa patria. Pídovos, con todo o meu corazón, que non matedes o pintor Francisco Miguel. Sira Alonso. Traio esta obra que antes amosou Carlos, porque me parece unha obra fantástica. Eu penso que, como el ben mencionaba, é unha obra da última etapa, por certo, unha obra que Xosé Ramón lembra e a menciona tamén. Non sabemos se foi este o cadro, non creo, que envía Sira, pero fixadevos nesa crenza que case podemos decir, despois de saber todo o que pasou, case que é como inocente, de ela poder imaginar que podía mover, facer mover algo nesas mentes tan obtusas. Por suposto, a obra de Sira mantivo durante toda a súa traxectoria, pero sobre todo nestes últimos anos mantuvo como esa especie de candea e foi unha gran axuda precisamente para poder levar a cabo os traballos de exhumación. Uns traballos de exhumación que foron tremendamente complexos. A loita da RMH por poder sacar a estes 4 homes de Bertoa foi, de verdade, que unha loita indescriptible. Tiveron moitas dificultades. Eu simplemente quería aquí recordar neses días de setembro de 2023, precisamente o que foi o papel dos diarios de Sira, non solamente como documento, xa vos digo, para poder entender en onde podían estar, como esa especie de pequena candea ou gran candea da memoria, senón tamén o propio papel social que tiveron os diarios de Sira naquel momento. A verdade é que, sentada con Carmen de RMH ali nas escaleiras, decidimos que había que reeditar os diarios, había que buscar a maneira de reeditar os diarios, porque era como unha especie de ben prezado que era moi difícil atopar neses momentos. Acórdome que era como, tes os diarios, mas podes pasar fotocopiados. Roberto das Isargas atopou na súa casa da aldea como uns 10 exemplares que para nós eran ouro. Lembro que os levábamos ali, os estábamos relendo. Claro, fixadevos, que son as coincidencias. Francisco Miguel nace en setembro de 1897. A Francisco Miguel mátano en setembro de 1936. Recupérano en setembro de 2023. E aquí estamos hoxe falando del. Vaise facer esa marcha cívica en setembro de 2025. Que pasa? Que Sira nos falaba dese setembro de 1936 desde os diarios de Tordolla, que os ten moi frescos porque os está escribindo en 1938, e nos estaba describindo exactamente a mesma climatoloxía que nos estábamos atopando nese momento en Bertoa. Falaba do que nos estaba pasando durante os traballos de exhumación. Aquí tedes o equipo internacional da RMH. De súpeto comezaba a chover, unha chuviada destas preautonais, porque, comezamos xusto no cambio de solsticio con esa excavación, e de repente todo era un lamizal e dificultaba moitísimas tarefas. E de súpeto empezaba a facer un sol que aquilo era que non aguantaba salir, o que picaba todo o sol. Iso mesmo era o que estaba narrando Sira. Eu lembro de ter que parar de ler os diarios porque, son uns diarios que realmente parecen como moi cinematográficos, pero cando os estás lendo estás dicindo, non, isto é real e o estamos revivindo.
pois imaginadevos como se poñía a pel de galiña. E isto contando con algunha xente que puxo moitas trabas para que se poderan recuperar os corpos destes 4 de Bertoa. Foi increíble como lles foi mudando a faciana. E lembro perfectamente o primeiro día, unha muller, que ademais me acorda porque iba vestida con unha camiseta vermella, dicindo improperios, cousas feas ao equipo internacional da RMH, que non sei se a maioría ou todos eran voluntarios. E lembro como o último día, despois de ler eses diarios de Sira, recordo que hasta se arremuñaban en torno a min, cando eu lles narraba o que contaba Sira, cando estaba en Lisboa, para salir cos seus fillos, que non quería que participasen dese exército que matara seu pai. E recordo como esa muller dixo: tedes razón, esta xente tamén ten dereito a ser recuperada e a ser honrada. A verdade é que niso quero recordar esa frase que tamén nos recolle Sira, do párroco Coello de Portugal, coa modesta esmola dos labregos desta aldea. Soterrei nun ataúd o corpo de Francisco Miguel. Esta frase, bueno, danos moita idea do que foi todo ese proceso, non? Que, por certo, lle valeu o propio párroco, que conseguiu soterralos dentro do cemiterio, pero nunha tumba sen nome, o cal obviamente dificultou moitísimo as tarefas a topalo. Recordo un mércores que nos precisamente en Alexandre Bóveda tiñamos un faladoiro sobre a revista Alfar, e recordo chegar chorando porque pensábamos que o mar iba a seguir sen atopar os nomes de todos os seus afogados. E o día seguinte apareceron tamén gracias á colaboración inestimable da veciñanza, que gardaba o recordo, que contaba aos seus avós, as súas avoas, e así deste xeito se puido atopar. Atopáronse eses 4 corpos. Lembro que un deles tiña até 5 proxectís. Fixadevos, 5 proxectís nun corpo que estaba absolutamente indefenso. Atopáronse, por certo, os corpos cheos de proxectís, pero o certo é, e isto é un dato moi curioso, que sempre se conta a mutilación das mans de Francisco Miguel. E o certo é que non había ningún corpo coas mans mutiladas. Pero é curioso como esa narración, que non sabemos exactamente de onde chegou, instalouse no subconsciente colectivo da cidadanía da Coruña, e eu lembro como moita xente gardaba esa memoria, non contaba outro día, Correa Corredoira, gardaba a memoria dun represaliado, un pintor da Guerra Civil que era moi importante e que lle cortaron as mans. E como que quedou iso na conciencia colectiva da cidadanía, aínda que se borrasen todo o que hoxe en día se está contando, toda esa importancia da súa figura cosmopolita. E simplemente para rematar, quería ler isto que a mí me parece casi como unha especie de catarse, porque a arte de Francisco Miguel conseguiu poñer a Sira a salvo, non solamente porque ela leva pinturas que sabe que vendéndoas pode chegar a sacar rendimento económico e que lle poden axudar nesa durísima travesía cara a México, senón porque cando está en Lisboa cos seus fillos vai a unha exposición artística, e non vos lo vou a contar, eu vou deixar que vos lo conte ela. O Século e outros xornais lisboetas anunciaban a exposición de Ramón Fina, un pintor levantino. E acordamos ir vela. O meu fillo, Xoán Ramón, facía uns xuicios moi acertados sobre a pintura de Ramón Fina, o que chamou a atención do pintor, que se achegou a nós para saber quen éramos. Foi grande a miña sorpresa cando me dixo que coñecera en París a Francisco Miguel e que sería moi grato para el prestarnos axuda. E como na exposición non se podía falar de certos asuntos, citounos no Café Cristal. O certo é que Ramón Fina vai axudar a Sira Alonso a poder conseguir por fin eses pasaxes no Serpa Pinto que a poñen a salvo nese México de Cárdenas que está acollendo aos exiliados. Graciñas.
Bueno, moitas grazas. Non sei se temos tempo para facer algunha pregunta, creo que non, creo que xa nos pasamos moitísimo. Bueno, quedámonos con este encontro, penso que fantástico, agradecendo aos catro o participar, o facelo dunha maneira tan entusiasta. Simplemente quero rematar tamén, o mellor, con outro deses azares que pasan ás veces. Hoxe na radio entrevistaron pola mañán a Julio Llamazares, que acaba de escribir unha novela na que conta o itinerario do seu pai durante a Guerra Civil, que ao parecer loitou no fronte de Teruel. Ao parecer foi unha historia que, sorprendentemente, a Julio Llamazares nunca lle interesou moito. De feito, el di que nunca falou co seu pai diso, o cal penso que é moi revelador tamén de moitas cousas. O seu pai morre pronto, non moi maior, pero el recupera esa historia a partir dun amigo do seu pai que sí que viviu ata os 90 anos, 90 e pico anos, e lle conta todo o que pasou. Entón, ao falar desa novela, Julio Llamazares dixo unha frase na radio que eu non me resistín a non anotar, que di: la memoria es como el agua, se abre siempre camino. Entón penso que xornadas como esta, ou os actos que van ter lugar o luns na Coruña, pois penso que sirven para levarlles auga á sociedade e oxalá sexamos quen de que sigan bebendo dela. Entón, pois, gracias a todos vos, esa auga penso que lle vai chegar a moita xente. Moitas grazas.